Bravissimo.
Ben, boa tarde a todos e a todas. Agora que xa estamos todos, imos dar comezo a esta sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de marzo de 2026. Na orde do día, o primeiro dos puntos desta sesión plenaria é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria anterior de 29 de xaneiro de 2026. Non sei se algún grupo quere intervir neste punto ou facer algunha consideración ao respecto da acta. Ben, pois imos proceder a votar este punto primeiro da acta da sesión anterior. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade este punto primeiro. O punto segundo da orde do día é a aprobación se procede do ditame relativo á aprobación inicial do proxecto de orzamento xeral do Concello de Vilalba para o exercicio económico do 2026. Ben, ao respecto deste punto, traemos hoxe a pleno un documento fundamental para o funcionamento do Concello, que é o Orzamento Xeral para o ano 2026. Un orzamento equilibrado que ascende a máis de 14,2 millóns de euros e que responde a tres principios básicos: a responsabilidade, a estabilidade e a atención ás necesidades reais da veciñanza. Falamos dun orzamento que garante o funcionamento dos servizos públicos, que recolle os compromisos xa adquiridos por este goberno municipal e que, sobre todo, dá cobertura a cuestións fundamentais como é o apoio ao tecido asociativo do noso concello. Un orzamento que sigue a liña do exercicio anterior, mantendo o foco nos servicios públicos e na atención directa á veciñanza, tal e como xa se ven facendo nos últimos anos, cun marcado carácter social e cun peso moi importante do gasto corrente destinado ao funcionamento dos servizos. Vou a facer un repaso breve por os capítulos do orzamento do que todos os concelleiros e concelleiras pois teñen cumprida a documentación. En materia de gastos, o capítulo primeiro, que é o capítulo correspondente a gastos de persoal, recolle respecto ao exercicio 2025 un incremento do 1,5% das retribucións e tamén pois a amortización de 3 prazas, unha praza de auxiliar administrativo tras a xubilación do traballador que a ocupaba, que en realidade nunca fixo funcións de auxiliar administrativo, senón de peón, unha praza de chofer palista e unha praza de encargado de almacén. As 3 prazas están vacantes e decídese a súa sustitución por 2 prazas de nova creación, que son unha praza de funcionario técnico de proxectos con funcións de redacción de proxectos arquitectónicos, memorias valoradas, plans e figuras urbanísticas necesarias para a execución das obras municipais, deseñar, calcular e definir as especificacións técnicas de infraestructuras viarias, edificios e espazos públicos, xestión documental, coordinación, dirección técnica, control de calidade e cuantitativo, seguimento e supervisión dos proxectos e tamén para actuar como representante técnico do Concello nas obras, garantindo o cumprimento dos prazos e dos orzamentos. Tamén inspeccionar a conservación e seguridade dos edificios municipais e prestar asistencia técnica en materia de urbanismo. Ademais, créase unha praza de administrativo adscrito aos servicios económicos con funcións principais de confección de nómina, control de facturas, preparación de rexistros contables, liquidación de impostos e demais tarefas correspondentes a este departamento. Prevese tamén a modificación da denominación do posto praza de encargado de mercados, que pasará a denominarse peón conforme ás funcións que na realidade pois desempeña. No capítulo 2 do orzamento de gastos son os gastos en bens correntes e de servicios aos que destinamos pois máis de 10 millóns de euros e que pois son fundamentalmente o contrato de axuda no fogar de 3.400.000 euros, o contrato de recollida de residuos que ascende a 1.520.000, o que se paga a Sogama por queimar estes residuos, que supera os 500.000 euros, tamén o contrato de suministro de enerxía eléctrica, o contrato do servizo de limpeza e conserxería das instalacións municipais, o contrato de desratización, o contrato de servicios preventivos contra incendios e os contratos
de seguros. Todo hilo pois supón un incremento respecto ao ano 2025 dun 8,47% necesario para facer fronte á inflación e ao importe dos servicios e suministros precisos para a contratación destes servicios básicos. No capítulo 3, pois, que son gastos financeiros, recóllese pois, unha cantidade de 1.000 euros que, bueno, non ten maior trascendencia. No capítulo 4, que son as transferencias correntes, aquí sí que hai unha serie de modificacións e a primeira delas é que se minora en 60.150 respecto ao exercicio anterior pola minoración da achega que fai o Concello ao organismo autónomo Museo de Prehistoria e Arqueoloxía, que, como saben, está sin actividade, e tamén porque se suprime a subvención nominativa á Comisión de Festas logo de que o Concello asumise esta cuestión. En canto aos investimentos e as transferencias de capital dos capítulos 6 e 7, no capítulo 6 temos 145.000 euros para investimento que están detallados no anexo que teñen os concelleiros, e no capítulo de transferencias de capital prefeise unha de 174.000 euros que é a aportación a ese convenio que temos coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil e que en vindeiras datas se acometerá o saneamento da rúa Plácido Peña. Ademais de todo isto, pois teño que dicir que no capítulo de transferencias tamén é importante pois recoller todas aquelas subvencións nominativas que se fan pois ás entidades do tecido asociativo de Vilalba e que a grandes rasgos son para a Fundación Hospital Asilo 30.000 euros, para a Fundación Vilalba Terrachá, que é o centro ocupacional 60.000, para a Asociación de Alcohólicos Axúdate 10.000 euros, para as AMPAs de todos os centros educativos, tanto no rural como no casco urbano, 1.000 euros a cada unha. Para o Club de Tenis Vilalbés, 12.000 euros, igual que o ano pasado. O mesmo para o Clube de Loitas Olímpicas. O Club de Vilalba Fútbol Sala incrementase en 3.000 euros, acadando os 37.000 euros anuais. Incrementanse en 1.500 euros tamén a do Racing Club Vilalbés hasta os 50.500 euros, 2.000 para o Club Deportivo Santa Vallés, 2.000 para a Cultural Deportiva Goiriz, logo do ascenso a seguinte categoría, 900 para o Club Albense, 6.000 para o Club TDM Vilalba, 8.000 para a Agrupación Polideportiva San Ramón, 2.000 euros máis que o ano anterior para contribuir a unha competición que terán en vindeiras datas. O Club Baloncesto Terrachá, 9.000 euros, o Club Deportivo 4 Roldas, 1.200, o Club de Pádel, 900, o de Atletismo, 1.500, o Codesido, 900, o Club Ciclista Terrachá, 2.000, o Club Atlético Terrachá, 900, o Rioveso Machinango, 1.200, o Capóns Vilalba Rugby Club, 4.500, o Club Violeta, 4.600, o Club Ximnasia Senra Iudo, 3.600. Estas dúas asociacións non son de Vilalba, pero sí que prestan as escolas deportivas e esta é a cantidad que lles corresponde por este motivo. A Agrupación Deportiva Veterano San Covade, 900, o Club 4x4 Vilalba, 900 euros. Hai unha nova que é a Agrupación Deportiva Veteranos do Santa Vallés, 900 euros. O IESCHA para o Premio Agustín Fernández Paz a prol da igualdade, 1.500 euros. A Asociación Cultural, Recreativa e Deportiva Andrade Tae, 650 euros. A Asociación Serra da Carva, que colabora co Concello no trampeo das vespas velutinas, 3.000 euros. E despois a Asociación de Empresarios Sete Pontes, 8.000 euros, igual que o ano anterior, 1.200 para cada unha das festas das parroquias. 6.000 euros para a Asociación Cultural en Movemento, 5.500 para o IESCHA, 3.400 para a Asociación Coral Luar, 3.400 para a Coral Polifónica Vilalbesa, 2.550 para a SMUBI, 2.550 para a Asociación de Veciños de Nete, para a Asociación Cultural Amigos da Liga Santa Vallesa, para a Asociación Cultural de Árbol, para a Asociación de Mulleres Rurais de Insua, 1.975 para a Asociación Cultural de Veciños de Lanzós e 1975 tamén para a Asociación Cultural Ar de Lloeixo. E tamén unha nova subvención nominativa deste ano é para o Centro Cultural e Recreativo de Vilalba, logo de retomar
a súa actividade que se corresponde pois co uso que ven facendo o Concello do seu local social para os bailes que temos o primeiro domingo de cada mes. A grandes rasgos este é o proxecto de orzamento que se presentou aos distintos grupos e que, gustaríame facer tamén algunha reflexión ao respecto. A primeira delas é que este orzamento pois pode ser hoxe aprobado ou rexeitado, lin nos medios de comunicación por parte de algún dos grupos da oposición que van a votar en contra deste proxecto de orzamento. Eu gustaríame pois que sepan que non están atacando a este goberno nin perxudicando a este goberno, senón aos clubs, ás asociacións e, en definitiva, a veciñanza. Se hoxe sae rexeitado este orzamento, eu voume someter a unha cuestión de confianza onde pois os distintos grupos teñen a opción de presentar unha moción de censura no plazo dun mes e isto pois o único que vai a provocar é que todas estas subvencións a entidades e clubes deportivos se retrase tamén pois algunha das obras que temos previsto acometer e creo que neste sentido pois se debería reflexionar se ese é o papel que ten que cumplir a oposición, se iso é o que esperan os veciños e veciñas de Vilalba e espero que o debate que vayamos a ter a continuación por parte dos distintos grupos se centre no orzamento e en propostas concretas acerca do orzamento que nos digan pois cada un dos grupos cal é a súa postura e por que se o seu voto é a favor ou en contra e nos xustifiquen o motivo, porque creo que ao final pois do que temos que falar hoxe aquí é, como digo sempre, é das cuestións que afectan aos vilalbeses e vilalbesas e non pois das cuestións que afectan ás relacións que poda haber entre os representantes dos vilalbeses e das vilalbesas. Así que imos abrir un turno de palabra e en primeiro lugar pois vai intervir o Partido Popular. Ben, boas tardes a todos e a todas. Non sei o que van a votar o resto de grupos políticos e se van a sacar adiante estes presupostos, como dice a señora alcaldesa, e dice que se non se aproban que retrasarán moitísimas ou repercutirán moitísimas asociacións e demais de Vilalba, pero bueno, os presupostos xa venen con retraso, entón o mellor, inda que se retrase un pouco máis, un mes máis, tampouco pasaría absolutamente nada, non? Pero bueno, comparecemos hoxe para analizar estes orzamentos, que non vou entrar polo miúdo nas cantidades que veñen reflexadas neles, porque xa as estuvo explicando a señora alcaldesa, pero sí que hai que dicir que lonxe de ser unha ferramenta de progreso para o noso Concello, o que necesita son a confirmación dun modelo totalmente esgotado. Estamos ante unhas contas dun pacto de supervivencia entre PSOE e Vilalba Berta, deseñadas para manter as cadeas de goberno e non para mellorar as vidas dos cidadáns. Se analizamos estes orzamentos con perspectivas, a conclusión é desoladora. Non hai evolución. Tras casi 3 anos de mandato, repiten os mesmos erros. Non é falta de recursos. Máis de 700.000 euros procedentes da Xunta de Galicia, e ainda así Vilalba segue igual. Tenen máis dinheiro que en 2025, pero presentan os mesmos resultados mediocres. Falan vostedes de reforzar o público, mentres por detrás executan recortes. En 2026 volven a amortizar plazas de persoal, eliminan 3 e crean só 2. Especialmente sangrante a eliminación da praza de chofer palista. Compran maquinaria, pero despiden a quen debe manexala. Mentras tanto, as nosas pistas e cunetas no rural están abandonadas. Señores do Goberno, vostedes levan 7 anos no poder, 7 anos no que pasaron da pancarta a parálise. A señora alcaldesa dice que son os presupostos para un compromiso xa adquiridos polos vilalbeses, para a atención das necesidades reais. Vamos a mirar as necesidades reais dos vilalbeses. Centro de día. Era o punto estrela do seu programa electoral. Na oposición era a súa prioridade absoluta. Hoxe a súa gran estafa. Seguen sen mover un só papel mentras as nosas familias seguen esperando. Non fai moito vostedes dicían, e cito textualmente, o centro de día non pode esperar un minuto máis. Solo industrial. Vilalba morre económicamente porque non hai onde instalarse. O señor Renda, responsable do urbanismo, leva 2 anos prometendo e 0 anos executando. Sen solo industrial non hai empresas, e sen empresas non hai futuro para os nosos mozos. Señor Renda, a Asociación de Empresarios de Vilalba afirma que non hai terreo ningún nas 7 Pontes.
Tras casi 3 anos como responsable, cantos metros cadrados de chan industrial real e disponible puxo vostede sobre a mesa? Caos urbano. Que pasou co aparcamento de camións no centro urbano? Era unha reclamación histórica de vostedes. Hoxe, os transportistas seguen sen solucións e o centro urbano segue conxestionado. E xa non falemos da falta de aparcamentos, o caos que supón os veciños e veciñas de Vilalba e máis aínda a pouca xente que nos visita. En 2024 prometeron que a ampliación incluiría unha solución definitiva para o aparcamento de camións. Estamos en 2026 e os camións seguen no centro urbano. Cando pensan pasar dos planos ás obras? O pexón, o famoso pexón, converteron o plan xeral dun fantasma. Anunciano cada ano para justificar a súa inacción, pero en 2026 seguimos igual que en 2025, con parálisis administrativa e sen un modelo de vila definido. Vostedes criticaban o trazo do pexón cando estaban na oposición, pero levan anos no goberno e o documento segue nun caixón. Que é a data exacta no que se aprobará provisionalmente? Obras no rural e no casco urbano. Como en anos anteriores, seguimos botando en falta unha planificación de mantenimento das pistas no noso rural. Non se pode actuar a golpe de propaganda amañando pistas que os 3 días están totalmente desfeitas. Tampouco vemos unha planificación no arranxo das rúas no casco urbano. Fanse de maneira improvisada e sen ningún tipo de planificación. Cultura. Non hai unha programación cultural anual estable. Vilalba funciona a base de parches e actividades soltas. A cultura neste concello converteuse nunha loita por ver quen sae na foto do cartel. Un día sale a Concellera de Cultura cunha programación cultural e ao día seguinte sale a alcaldesa e a Concellera de Mocidade con outro. Non hai interés en convertir o noso auditorio nun referente comarcal, e diría hasta incluso provincial como era anteriormente. Prefiren inflar o gasto no Entroido ou en festas pre-campaña que en dotar o noso auditorio dunha programación estable e de calidade. Comercio. Que se está facendo desde esta área? A súa planificación é nula. Non hai máis que ir a xente de Vilalba e dos municipios limítrofes para escoitar que Vilalba está morta. É algo de responsabilidade tan desta concellería. Non só por culpa da Rúa da Pravia. Sí, señora alcaldesa, volvemos a mentar a Rúa da Pravia. Xa que as poucas campañas que se fan non teñen o retorno esperado. Pero quizás sexa porque o goberno do PSOE non lle dá máis cartos para facer unhas boas campañas. E non falemos do museo, o gran desaparecido. Ese museo que funcionaba durante moitísimos anos cun presuposto de 75.000 euros. Un presuposto que vindo un presuposto en Vilalba de 14.200.000, extrañame moito que non haxa 100.000 euros para poñelo en marcha. E non quero terminar sen dirixirme ao Bloque Nacionalista Galego. Foron vostedes o que o seu apoio e sistemáticamente, ano tras ano, permitiron que este goberno ignorase as necesidades de Vilalba. Foron un cheque en blanco dun goberno que nunca lles escoitou nin lles respeta. Espero que a súa postura todavía sexa a que non apoiar estes presupuestos nefastos para Vilalba, tal como dixeron días pasadas a diferentes medios de comunicación. En definitiva, estes orzamentos son unha improvisación constante, por coherencia, por responsabilidade cos nosos veciños e porque Vilalba merece un goberno con rumbo e non este parxeo constante, o noso voto será un no rotundo. Moi ben, gracias. Ten a palabra o portavoz de Vilalba Aberta. Ben, moi boa tarde a todas e a todos. Como voceiro de Vilalba Aberta teño que intervir con posterioridade a intervención do voceiro do Partido Popular. A miña primeira intervención intentará explicar e contextualizar o que dende o noso grupo plantexamos nesta proposta de orzamento e será a miña segunda intervención cando poña negro sobre blanco ao respecto dunha das intervencións. Señor García Leira, levo xa uns cantos anos aquí representando os veciños e as veciñas, máis absolutamente disparatada, desnortada e afastada da realidade que eu aquí recordo, e xa lle digo que vin unhas poucas. Cando lle facíamos oposición ao goberno da señora Beleiro, dicíamos que se Vilalba Aberta chegaba ao goberno, a prioridade sería traer a esta sesión plenaria en solitario ou en coalición unha proposta de orzamento. E por terceiro ano consecutivo cumprimos coa palabra dada. Fronte aos anos das contas prorrogadas do Partido Popular, prometemos que se de Vilalba Aberta dependía, habería estabilidade municipal para sacalos adiante. E logo, doutra negociación moi traballada e dura, na que Vilalba Aberta e o Partido Socialista tivemos que ceder
en aras do interese xeral os postulados de máximos de cada un dos grupos, aquí está o terceiro orzamento en 3 anos de mandato. Un orzamento no que, ademais, dende o Grupo Municipal de Vilalba Aberta no Goberno, consignamos crédito para unha serie de cuestións de sentido común que viñan reclamando os veciños e as veciñas. E paso a explicadas. A primeira, dende o Grupo Municipal de Vilalba Aberta, consignamos crédito para alugar as 3 parcelas que agardamos destinar a aparcadoiros públicos e 100% gratuitos no centro urbano. O noso obxectivo é por fin á problemática do estacionamento de vehículos en Vilalba e dende a área de mobilidade tomamos a iniciativa co ánimo de cumprir co que nos solicitan os nosos veciños e comerciantes. Punto número 2. Dende o Grupo Municipal de Vilalba Aberta no Goberno consignamos crédito para pôr en marcha un ambicioso proxecto de axudas directas para o agrupamento de fincas de uso agrario que subvencionará o 100% dos gastos notariais dos veciños que desexen permutar diante da parálise da Xunta de Galicia para que as concentracións parcelarias de Lanzós, Coiriz e Román, Vilalba Aberta non se queda na crítica e actúa en beneficio do noso sector agrogandeiro e por un futuro no rural para os nosos fillos e as nosas fillas. Punto número 3. O Grupo Municipal de Vilalba Aberta consigna no orzamento de 2026 o aporte que lle permita asegurar os proxectos, todos e cada un dos proxectos de renovación e mellora da rede viaria municipal que nos solicitaron os veciños e as veciñas nas nosas reunións parroquia por parroquia. Dende que Vilalba Aberta está no goberno e xestiona directamente a área de infraestructuras rurais, lévanse investido na mellora das pistas aproximadamente 1.300.000 euros, pero aínda nos queda moitísimo por facer. Punto número 4. O Grupo Municipal de Vilalba Aberta no Goberno consigna neste orzamento 2026 unha cantidade que lle permitirá aumentar o apoio económico do Concello ás asociacións culturais da vila e das parroquias, así como blindar, como antes se dixo na intervención de alcaldía, as subvencións municipais de apoio ás comisións de festas do noso rural. Punto número 5, e non por eso menos importante. O Grupo Municipal de Vilalba Aberta no Goberno consigna no orzamento 2026 unha cantidade que lle permitirá reeditar o que é o maior aporte económico que se deu na historia do noso Concello ao comercio local. Señor García Leira, o maior aporte económico que se deu na historia do noso Concello ao comercio local. Un aporte que por segundo ano consecutivo multiplica por 2 o que tradicionalmente se viña outorgando a este efecto. Punto número 6. O Grupo Municipal de Vilalba Aberta no Goberno consigna o crédito necesario para contratar un estudio arqueolóxico dos restos da antiga muralla medieval de Vilalba como base para proxectar turísticamente a nosa vila e poñela en valor no marco da promoción do Camiño Norte. Punto número 7. Consignamos tamén a cantidade necesaria para reafirmar o noso total e inquebrantable compromiso co FIB de Vilalba, destinando 120.000 euros para que o Concello siga a ser o patrocinador principal do noso máis afamado evento. E por último, tamén se dixo na primeira intervención da alcaldía, seguir facendo do Concello o organizador das festas de San Ramón e de Santa María co fin de ofertarmos unha programación cultural e lúdica de calidade e para todos os públicos. E remato, como portavoz de Vilalba Aberta, máis agora tamén como tenente alcalde deste Concello, non poido estar máis orgulloso do acadado e de que, unha vez máis, se puxera de manifesto o que tantas e tantas veces defendín nesta sesión plenaria cando estaba na oposición, que soamente un goberno estable e que antepoña a política do diálogo e do acordo entre diferentes pode dar resposta ás demandas dos veciños e das veciñas. Os orzamentos que hoxe defendemos teñen, e xa se dixo aquí anteriormente, un marcado carácter social e de servicio. Iso é certo, pero fundamentalmente, ao meu modo de entender, son un exemplo de responsabilidade e rigor presupostario, non gastar máis do que se ten, unha máxima que coñecen ben as familias do noso Concello e que nestes últimos 3 anos, a diferenza do que se facía nos anteriores, señor García Leira recordará os 4 millóns de euros de débeda, vimos aplicando os que somos os seus representantes. Mais nada e moitas grazas. BNG.
Queres sentar? Agora. Ben, vou intentar ser breve. Efectivamente, como decía os compañeiros do Partido Popular, o BNG leva 2 anos apoiando a este equipo de goberno na aprobación dos presupostos a cambio de unha serie de promesas, de pactos, dos cales a día de hoxe non se cumpriu absolutamente nada. Entón, lóxicamente, o BNG chegou un momento en que toca decir non. E toca decir non, non só por un incumprimento de acordos, sino, ademais, porque realmente vimos avisando desde fai moito tempo, ollo, cando saquedes os presupostos, por favor, dádenos tempo a estudialos, a negocialos e tal. O que non podemos facer é que se nos entreguen o venres os presupostos para aprobalos hoxe que é xoves. É dicir, un presuposto no que só a páxina de gastos, me parece que son 60 páxinas, é dicir, dá moito que ler, dá moito que mirar, dá moito que estudiar e dá moito que pensar. E dá moito que ver que adecuación ten cada capítulo do presuposto ás realidades diarias deste Concello, as necesidades reais deste Concello. Nós tiñamos apalabrado que se iba a facer algo co museo. Eu escoitei falar agora mesmo ao señor Renda, do museo non se falou nada, o sea, seguimos igual, ni se destina un can, e máis, cada ano retiranse os cartos asignados ao museo para outras cuestións. Museo, seguimos aí. E van casi 3 anos. Non é cuestión de dicir, bueno, é que non dá tempo, é que... Non, a realidad está aí. Penalización da Praza da Igrexa, igual, cero patatero. Plano de rehabilitación de vivendas, non sabemos nada. Plano de desenvolvemento rural, non sabemos nada. Plan de protección do turismo, non sabemos nada. E non sabemos nada, agás o informe que se publicou, que vaya por Dios, vaya informe. Habría que ver si realmente se gastan cartos en pagar un informe que non hai por onde collelo. Medianamente se o leron, daránse conta de que ten, vamos, meteduras de pata de todo tipo. O BNG entendemos que non merecemos o trato dado por este equipo de goberno por 4 razóns. Unha falta de consideración para unha forza que estivo apoiando prácticamente todas as iniciativas deste equipo de goberno, un desprezo polo diálogo, porque se lle plantexou varias veces a señora alcaldesa, e non poderá decir o contrario, que, por favor, que hai que estudiar os presupostos, que nos dás tempo, que non hai nada. Por parte de Vilalba Berta e do equipo de goberno, repito, o sea, o tema do museo é que é sangrante, o sea, son 4 patacóns, se o comparamos co presuposto. Bueno, pois, nin palabra do tema. Entendemos que hai desprecio polo diálogo e isto supón unha perda absoluta de confianza pola nosa parte. O BNG, a partir de hoxe, vamos a seguir abertos a un diálogo, pero un diálogo anticipado e sustentado no cumprimento efectivo da palabra dada. E mentre eso siga así, pois o noso voto aos presupostos vai ser que non. E as razóns xa as digo. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Ben, pois escoitadas as distintas posturas dos grupos aquí representados, pois vou a dirixirme a cada un deles, pois en función de o que cada un dos grupos tivo que aportar. Eu creo que por parte do Partido Popular non se fixo nin siquiera
pois un análise de ningunha das partidas do orzamento. O discurso que ven de facer aquí o seu voceiro sería exactamente o mesmo, con independencia do que estivese consignado no orzamento, pero bueno, creo que unha e outra vez, pois para calquera dos temas que se debatan nesta sesión plenaria, os argumentos do Partido Popular son sempre os mismos e pódollelos repetir, e seguramente no seguinte pleno, falando de calquera outro tema, volverán a repetir unha e outra vez o mesmo. Eu podería aceptar pois que me dese leccións calquer outro grupo dos que está representado. O Partido Popular non. E voulles decir por qué, e voullelo a decir moi claro, porque se o voceiro hoxe do Partido Popular non houbese sido concelleiro durante os 40 anos que o Partido Popular gobernou en Vilalba, podería estar ao mellor en condicións de dar leccións. Sendo concelleiro e membro dese equipo de goberno durante moitos deses 40 anos, creo que non está en condicións de dar leccións a ninguén. Primeiro, porque se falamos por orde do orzamento do capítulo primeiro en materia de persoal, teño que facer pois unha emenda á totalidade da política de personal durante os anos do goberno do Partido Popular, que podo tachar de desastre absoluto de xestión. Máis de 20 persoas as que houbo que facer procesos de estabilización porque estaban nunha situación irregular, e o persoal de obras que hoxe pois ven aquí o señor García Leira a decir que se amortizamos unhas plazas para crear outras, non despedimos a ninguén, como vostede pretende facer ver, son plazas que están vacantes na plantilla de persoal do Concello, e o que estamos facendo é unha optimización dos recursos humanos, que é o que deberían ter feito vostedes durante tantos e tantos anos que gobernaron. 4 ou 5 encargados sin ningún tipo de sentido, un encargado de material, un encargado, pero sin persoal ao seu cargo, nin unhas funcións definidas. Sen policía local, sen maquinaria, sen medios, un museo con unha orde de peche por parte do Ministerio dende o ano 2015, non se me ocurre, pois, non sei, unha política de persoal pois máis errática, máis desacertada e, dende logo, máis caciquista, que tamén creo que é unha palabra que hai que empregar. En canto ao capítulo 2, os bens correntes e de servizos que se prestan dende o Concello, pois un contrato do lixo que deixaba moito que desexar, a punto de caducar, unha empresa de conserxería e de limpeza que o equipo de goberno anterior no ano 2019 pois tivo que facer bastante traballo para poder regularizar esa situación, e que hoxe as traballadoras pois estén cobrando todos os meses e estén nunha situación regular. Tampouco tiñamos pois unha licitación de outros servicios pois que hoxe están regularizados, están nunha situación pois de normalidade, como é pois o contrato de desratización ou o contrato de axuda no fogar. Acórdanse cando as traballadoras cobraban por debaixo do convenio, non se lles pagaban os quilómetros, facían horas de máis, etcétera, etcétera. Eso non hai tanto tempo. Cando eu empecé a ser concelleira de Servicios Sociais, no ano 2019, esa era a situación. Pero é que ademais faloume vostede de a Xunta de Galicia dá 700.000 euros ao Concello de Vilalba. Non, a Xunta de Galicia ten unha obligación que é a da financiamento total do servicio de axuda no fogar. Dá 700.000 euros máis, pero non son suficientes para o que debería poñer. E iso tamén pois é outra cifra da vergoña que deberían vostedes decir. Pero é que puxamos en marcha moitos servizos para a conciliación das familias de Vilalba que durante moitos anos non tiveron plazas de gardería suficientes, e agora sí, e fixemos un comedor na Escola de Educación Infantil que vostedes deixaron comprometido, pero sin ni siquiera un expediente, e fixemos outras moitas cousas para regularizar a situación dun concello que hoxe funciona bastante mellor do que vostedes o deixaron. Pero é que, ademais, tivo a cara o señor García Leira de mentar un tema que é especialmente sangrante, que é o do centro de día. De quen é a competencia
de Servicios Sociais en Galicia, señor García Leira, eu creo que da Xunta de Galicia. E por máis que repitan vostedes que é unha competencia municipal e que ten que ser o Concello que empoña en funcionamento un centro de día, por moito que repitan unha mentira, non se convirte en verdade. Sabe vostede cantas citas teño pedidas coa Conselleira de Política Social? Moitas. Sabe cantas veces me responderon? Ningunha. Pero isto pasa coa Conselleira de Política Social, coa de Medio Rural, etcétera, etcétera. E iso é unha auténtica vergoña que non se debería permitir. E por que pasa? Porque aquí non goberna o Partido Popular, senón a vostedes, pois, recibiríanos gustosamente. O problema é que durante 40 anos tiveron as portas abertas e non tivemos centro de día. E o anterior alcalde, Agustín Bamonde, dixo nunha sesión plenaria que Vilalba non necesitaba centro de día porque non iba a competir cos concellos da contorna. Por tanto, pois esa é a situación que temos, é a situación que a Xunta de Galicia desexa para Vilalba e creo que non está vostede tampouco en condicións de dar leccións nese sentido. E despois, bueno, fálame tamén do Pexón, fala do caos circulatorio do casco urbano. Mire, no centro, precisamente onde vostedes pois achacan a falta de prazas de aparcamento, fíxose a dotación dunha zona azul que aliviou moito o aparcamento na zona centro, entre eles no parking subterráneo, que antes funcionaba como un garaxe de vehículos particulares e que xa non funciona así. Pero podemos seguir falando de todas e cada unha das cousas que me foi dicindo e en todas elas pois ten un orixe común ese mal funcionamento. E obviamente traballamos todos os días para poder resolver, pero é moi difícil en 3 anos darlle a volta a 40 anos de falta de xestión e de falta de planificación en todo o que ten que ver coa xestión municipal. Así que, por favor, sexamos rigorosos, fálenos do orzamento, díganos que partidas propón vostede destinar, a que propón destinalas e de que outras as sacaría, porque eso é do que estamos falando. Eu podo querer gastar 20 millóns de euros, pero se teño 14, podo gastar 14. Díganos das partidas que figuran no orzamento, que é o debate que temos que ter hoxe aquí, non a Rúa da Pravia, non a falta de prazas de aparcamento, non se Vilalba morre, porque eso é un mantra que vostedes repiten unha e outra vez sobre calquer punto, que non é verdade e que non é o que estamos debatindo hoxe aquí. Estamos debatindo o orzamento. Dígannos das partidas que están recollidas no orzamento cales son as propostas do Partido Popular e cales son as propostas do BNG, porque tivo vostede os días que ten calquera concelleiro ou concelleira en calquer concello da provincia para estudar o orzamento. E creo que eu mesma lle escribín para falar sobre o orzamento e díxome que non tiña nada que falar con nós, que xa tiñan a súa postura decidida. Antes de ter os orzamentos, obviamente, non podemos negociar os orzamentos e unha vez os tivemos, o BNG non quixo sentarse a falar co equipo de goberno. Lamento esta situación, lamento o voto en contra do BNG que provocará conxuntamente co Partido Popular que os orzamentos hoxe non se aproben. Como xa anunciei, sometereime a unha cuestión de confianza, a unha moción de confianza, e terán vostedes o prazo dun mes para presentar unha moción de censura conxuntamente co Partido Popular e propoñer un goberno alternativo donde pois poidan darlle a volta a todas esas cuestións que tanto o BNG como o Partido Popular consideran que se deberían facer, pero a realidade é que sobre este punto en concreto que estamos debatindo, que é o orzamento do Concello de Vilalba para o ano 2026, non escoitei en todo o tempo que levamos debatindo ningunha sola proposta, nin do grupo do Partido Popular, nin do grupo do BNG. Entón, cando os clubes e entidades deportivas chamen ao Concello para preguntar que pasa coas súas subvencións nominativas, entre eles, pois, algúns que dirixen concelleiros desta corporación, a resposta será que o orzamento vaise aprobar se non hai unha moción de censura e un mes
máis tarde do que tería que terse aprobado simplemente pois por a negativa dos grupos presentes aquí a estudar a proposta que se trae e simplemente pois preferir o espectáculo ou outra serie de cuestións ao que é pois a responsabilidade e o que como concelleiros deberíamos facer. E insisto, gustaríame neste segundo turno de réplica que o Partido Popular ou o BNG, por unha vez, nos digan algo diferente do que están acostumados a dicir e é que nos fagan propostas concretas ao equipo de goberno sobre as contas municipais para poder mellorar o que é a vida dos vilalbeses e vilalbesas. Dito isto, ten a segundo turno de intervención o Partido Popular. Eu entendo que a señora alcaldesa se enfade, pero bueno, estamos nun pleno, nunha democracia. Aquí o Partido Socialista daba por feito que tiña unha maioría absoluta, entre comillas, non? Porque tiña eses 8 concelleiros e o Bloque Nacionalista Galego pois apoiaba en prácticamente todos os puntos que traen en diferentes plenos aquí o Concello de Villalba. Pero chegou o momento en que o Bloque Nacionalista Galego pois abreu os ollos e dixo hasta aquí cheguei. Entón, agora non teñen todo ese apoio, co cual, pois, ao mellor, estes presupostos, tal como está afirmando o Bloque Nacionalista Galego, se dice que non, e nosotros que vamos a dicir que non, non se aproban. Pois son as reglas do xogo. Vir con ameazas, dicindo que se me chaman dunha asociación, se me chaman dun club de fútbol, o cual o presidente, pois, pertenece á bancada do Partido Popular, me parece un comentario fora de lugar. Virme dicindo a min que se estuve no equipo de goberno durante moitísimo, 40, dixo ao principio, bueno, se estuve en 40 tería moitísimo máis anos, pero bueno, ao mellor estuve en 20 ou 20 e pico anos, eso non o vou negar, pero todo está mal no fixen, porque se un concelleiro está 20 e pico anos no concello e está gobernando aquí o Partido Popular durante 40 anos, e que o Partido Popular é gobernando con maiorías absolutas, porque todo hai que dicilo, tampouco o fixo tan mal. E entonces criticar, como criticou na súa exposición de motivos, a política que fixo o Partido Popular cando me está pedindo a min, non, ten que falar dos presupuestos, pero resulta usted que se vai polos cerros de Úbedas e empeza a falar da política que facía o Partido Popular durante 40 anos exigindo a min que fale de presupuestos, home, non me parece un pouco, non me parece moi serio, non? A réplica que me fai tanto Villalba Berta como o Partido Socialista, pois Villalba Berta empeza a dicir unha serie de cousas que está facendo, díceme que ele leva invertidos 1,5 millón, 1.300.000 euros en pistas no rural. Eu quero recordar que o seu compromiso, non o meu, era gastar 1 millón de euros en apañar as pistas durante cada ano, durante cada presuposto que levaba, de que estuvera vostede novo, gobernando, 1 millón de euros, leva gastados 1.300.000. Entón non me veña dicindo que está cumplindo co que tiña no seu programa ou que está cumplindo co que lle están demandando os veciños. Sí que vai parchando, lóxicamente, porque todos os concellos que teñen tantos kilómetros de pista como ten Villalba, teñen que parchar. É o que está facendo vostede, parchar. Ora, abrindo novas pistas ou arranxándoas de maneira moito máis eficiente, eso non está facendo Villalba Berta. E despois pasan, así, moi por encima, xa ni menciona absolutamente nada, nin o Pexón, porque levaban cando estaban na oposición, agora vou falar eu cando estaban vostedes na oposición, nin o Pexón, nin as parcelas do polígono, que tamén están desaparecidas, nin o centro de día, sí, señora alcaldesa, o centro de día, porque o mellor, o centro de día, pois o mellor o que tiña que facer a señora alcaldesa pois é levar unha partida orzamentaria reservando o mellor unha compra de terrenos para levar a cabo ese centro de día. A mellor unha maneira de presionar ao Partido Popular, ver desde o Partido Popular que sí que a alcaldesa tiña un interés en facer o centro de día, pero desde que chegaron ao goberno non se volveu a falar do centro de día. Nunca máis se volveu a falar absolutamente nada do centro de día. Fai pouco, a Xunta de Galicia financiou un centro de día que foi no Concello de Toques, con 283.000 euros. Por a mellor o Concello de Toques fixo os seus deberes, pero vexo que o Concello de Villalba non os fixo. Polo que vexo, eu nos presupostos de 3 anos que leva usted gobernando, porque levan 7 gobernando, o Partido Socialista leva 7 anos gobernando, que non se olviden que levan 7 anos gobernando, non fixe absolutamente nada polo centro de día. Ningún presuposto aparecido ao centro de día. É un museo, o famoso museo, que eu estou totalmente de acordo co Bloque Nacionalista Galego, porque o museo, pois, ao mellor,
era unha das dependencias que dependían da miña concellería e gustábame que existira un museo de prehistoria e arqueoloxía en Villalba. Por que? Porque era un dos museos de prehistoria e arqueoloxía máis importantes de toda Galicia. E vostedes pecharon, non? Podían abrir con 100.000 euros, repito, con 100.000 euros ao ano. Podían abrir perfectamente, pero non abren porque non queren. Entón, esa é a súa responsabilidade. O que teñen non vou a empezar a coller partida por partida a dicir o que faría o Partido Popular. Son vostedes o que gobernan. Son vostedes o que gobernan. Eu xa critiquei o que tiña que criticar. O Pexón, o centro de día, as plazas de aparcamiento, o caos circulatorio do Concello de Villalba. Non é caos circulatorio porque non se pode aparcar na Rúa da Pravia. É caos circulatorio porque non sabes por onde ir. A xente que ven de fora non sabe por onde circular. Vai a rematar. Ese é o caos circulatorio que non lle gusta escutar a vostedes cada vez que mentamos a Rúa da Pravia. Villalba Aberta. Vamos a ver, señor García Leira, necesitaría as 10 horas dun discurso de Fidel Castro nos seus millores tempos para contestarlle a todas e cada unha das cuestións que lle quixera contestar. Vou intentar contestarlle tamén ao señor Alvite e o que me quede, pois, remoerei na casa cando chegue. Vamos a ver, señor García Leira. No noso programa electoral levábamos moi claramente delimitado que investiríamos se tiñamos a alcaldía, porque como vostede ben sabe, un programa electoral faise pensado nun escenario de maioría absoluta. Vostedes deben saber ben porque hai comunidades autónomas nas cales gobernan con outra forza política e non poden facer todo o que queren. Entonces, pois, aquí exactamente o mesmo, é o mesmo lle pasará ao Partido Socialista para con Villalba Aberta. Levábamos un investimento de 850.000 euros anuais. Fíxese, fala vostede de que nosotros só parcheamos. Dende que son concelleiro de infraestructuras rurais non se fixo absolutamente ningún traballo de bacheo. Absolutamente todo foi obra nova. Todos e cada un dos euros que tivemos para a mellora da rede viaria e titularidade municipal foi en obra nova. Fala vostede de abrir pistas novas. Vostede di que se estuvo tantos anos no goberno algo ben faría. Non me cabe dúbida, pero o que non fixo foi ler a lei do solo de Galicia. Sabe que dende o ano 2016 non está permitida a apertura de novos viais na nosa comunidade autónoma. Recoméndolle que lle bote un olliño porque é bastante ilustrativa. Só se pode rexenerar e renovar en base ao que xa efectivamente hai. Falou vostede da Rúa da Pravia como a sempre. Señor García Leira, recoméndolle que me escoite. Os veciños e as veciñas están facendo. O PP, repetirei no todos os plenos, votou exactamente o mesmo en pleno ao respecto da Rúa da Pravia que Villalba Aberta. Repito, o PP votou exactamente o mesmo no pleno cando se trouxo a obra da Rúa da Pravia que Villalba Aberta. Por tanto, veciños e veciñas, o PP é tan culpable ou non culpable do que el di que pasa na Rúa da Pravia como Villalba Aberta. Aclarado todo isto, vamos ao Pexón. Un tema que a min me encanta sacar nesta sesión plenaria. E vamos á ampliación do polígono. Estivo vostede moitos anos e di que fixo moitas cousas ben, pero algunhas cousas non as aprendeu. Vostede, eu entendo que o sabe, pero se non o sabe é máis grave aínda. Supoño que sabe que o traballo do Concello, da área de urbanismo, para que o Plan Xeral de Ordenación Municipal, a través do traballo do técnico redactor que a estes efectos se contratou, está rematado. O que pasa é que cando se remata ese traballo, o Concello, para atraer a aprobación inicial dun plan xeral a pleno, ten que contar cas necesarias e perceptivas autorizacións sectoriais. Dende que eu son concelleiro de urbanismo, temos 5 autorizacións sectoriais. A última acabamos de recibila, que era a que nos faltaba, que era a do Ministerio de Transportes, en base aos viais transferidos. Como vostede comprenderá, os tempos de 5 administracións non varían por moito que eu, e que lle quede claro que o fixen, os esteña chamando por teléfono absolutamente todas as semanas. O mesmo para que a ampliación do polígono. Faltábanos unha autorización sectorial. 7 autorizacións sectoriais desbloqueamos. A última que a Confederación Hidrográfica do Miño Sil para cos parámetros de verquido. Agora, co Ministerio de Fomento para con unha parcela pola cal pasaba un camiño real que a autorización sectorial de patrimonio nos pedía poñer en valor e o Ministerio de Fomento dicía que pertenecía á área da A8. Tivemos unha reunión técnica e desbloqueamos a última. Iso é o que fai un goberno.
non dicir diante dos veciños e das veciñas, como dicen vostedes, que o Peixón non chega a pleno e o polígono non se amplía porque non se consigna orzamento. E quedaronme moitas cousas, pero quixera contestar tamén ao voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular. Falou vostede dun plan de vivendas na pasada legislatura e remato, puxemos en riba da mesa 450.000 euros das axudas ARI. Houbo dúas persoas que participaron con 450.000 euros en riba da mesa. Vostedes saben e falan dun plan de vivendas. E fala vostede do museo. Hai unha orde do Ministerio de Disolución. Só hai dúas alternativas, ou ben que a rede museística provincial en mans do BNG o asuma, ou ben que a rede museística da Xunta de Galicia o asuma. Nin a xestionada polo BNG, nin a xestionada pola Xunta de Galicia o quere asumir. Por tanto, a prestación directa é o único camiño. Necesitamos entre 2 e 3 prazas que nos custarían en torno a 160.000 euros. Non chegarían os 70.000 consignados. Diga vostede aquí, nesta sesión plenaria, de onde sacamos, e remato, de onde sacamos, e eu me comprometo coa Conselleira de Cultura a metelo. Diga de onde sacamos e metémolo. E quedaronme moitas cousas, pero se hai outro turno, por responderei. BNG. Non vou a dar moitas máis razóns. Con respecto a isto último, señor Renda, de onde vamos a sacar 160.000 ou 170.000 euros para o museo? Pois de onde se sacan outros cartos. Fale vostede ca parte socialista e que lle afloxen pasta e é asunto solucionado. Eso é así. Claro. Non vou a explicar nada máis, o sea, teño claro por que votamos non a estes presupostos. É máis unha razón de desprecio que outra cousa. Ben, pois creo que calquera dos que nos este escoitando, tanto nas súas casas como aquí na sesión plenaria, pois acaba de asistir a unha argumentación poderosa pola que tanto o Partido Popular como o BNG van votar en contra dos orzamentos. É dicir, propostas do Partido Popular sobre a mesa, 0. Propostas do BNG sobre a mesa, 0. E isto ven sendo a tónica habitual das sesións plenarias, pero voulles a dicir algo máis. E o BNG pois ten poderosas contribucións neste mandato pois ao funcionamento das sesións plenarias xuntamente co Partido Popular, como é pois non ter decidido na sesión de organización pois delegar na Xunta de Goberno cuestións de trámite que durante moitos anos pois se delegaron e ninguén puxo problemas ao respecto, pero tamén pois acorde e en consonancia e sobre todo pois facendo gala pois de unha non sei, dunha responsabilidade, dunha coherencia brutal noutras sesións plenarias protesta porque se convocan moitas sesións plenarias extraordinarias que veñen motivadas precisamente por esta negativa do Partido Popular e do BNG. Bueno, eu creo que defineuno o voceiro do Partido Popular, dixo que o BNG abriu os ollos, o mellor, pois a partir de agora o BNG vai a ser unha forza pois que vai a ser útil aínda moito máis aos vilalveses e vilalvesas. A votación de hoxe dende un argumento tan potente como o desprezo, pois é un argumento magnífico para que os vilalveses e vilalvesas e sobre todo o tecido asociativo de Vilalba pois vai a ver retrasadas esas subvencións nominativas e outra serie pois de cuestións que se recollen neste orzamento. E, bueno, respecto ao Partido Popular, pois decía o seu voceiro que tan mal non o faría para ser durante máis de 20 anos concelleiro do Partido Popular. Bueno, ao mellor pois ten que ver coa falta de banquillo nesa formación política e non tanto coa bondade de algún dos concelleiros. Pero, bueno, eu insistín, falemos de orzamentos, non escoitei nin a primeira proposta ao respecto dos orzamentos. 0 propostas, 0 críticas sobre o asunto do que falamos hoxe aquí. Miren, hai unha obra de Schopenhauer que se chama El arte de tener la razón. E Schopenhauer nese libro pois describe 3 tipos de argumento. Os que falan sobre o asunto, os que falan sobre ou atacan ao orador e os que atacan pois con argumentos persoais. Con argumentos persoais pois xa é o último, pero cando non se teñen argumentos, normalmente, en vez de falar sobre o asunto, que é o que pasou hoxe aquí, pois fálase sobre outras cousas. E iso, pois, é o exemplo perfecto.
o exemplo perfecto de a labor de oposición que se está a facer neste Concello. Creo que o non polo non nunca nos leva a ningún sitio. Eu sigo tendo a man tendida ao BNG e ao Partido Popular, como digo sempre, en calquer tema, porque ao final o que afecta aos vilalveses e vilalvesas pois tennos que unir e ten que ser algo que ten que estar por encima de calquer outra cuestión. Lamento que o BNG pois nesta ocasión vai a votar co Partido Popular e, bueno, como dixo o voceiro do Partido Popular, son as reglas da democracia. Hai un concelleiro do BNG e hai 8 concelleiros do Partido Popular e obviamente pois son libres de votar, e agora procederemos á votación deste punto. Como anunciei, pois creo que o interés dos vilalveses está por encima de outras cuestións. Vou condicionar o aprobamento dos orzamentos a unha cuestión de confianza. Unha vez se presente, haberá que debatila en pleno e os concelleiros e concelleiras pois terán 30 días para firmar unha moción de censura na que pois se propoña outro candidato alternativo como alcalde ou alcaldesa, ou quedarán aprobados automáticamente os orzamentos. Ese é o proceder que vamos a seguir. Eu creo na responsabilidade. Durante os anos que levo sendo alcaldesa e presidindo esta corporación, sempre presentamos en tempo e forma, na medida do posible, os orzamentos, e lamento que nesta ocasión pois non poidan sair adiante, como digo, con argumentos tan potentes como os que hoxe vimos de escoitar. E só me resta pois corrixir unha cousa ao meu teniente de alcaldesa, e ten que ver pois con ese desbloqueo do que falaba de distintos proxectos deste Concello. Para que haxa un desbloqueo, os proxectos teñen que estar bloqueados, e non creo que estivesen bloqueados. Simplemente, na última sesión plenaria do anterior mandato, pois levouse a aprobación inicial desa ampliación do chan industrial do polígono e sigue unhos trámites donde, pois, neste caso, o concelleiro foi sempre o responsable desa área. Entón, pois, si estaba bloqueado, probablemente sería, pois, debido a algunha actuación da súa área. Entendo que ao que se refire non é tanto a desbloquear a situación como a conseguir os permisos oportunos e seguir, por tanto, unha tramitación ordinaria. É algo que quería corrixir porque calquera que nos este escoitando podería pensar como que algunha forza maligna está bloqueando a tramitación, e en realidade pois son pois tramitacións ordinarias que siguen os trámites que corresponden. Procedemos a votar este punto. Votos a favor. Votos en contra. Ben, non hai abstencións, queda rexeitado este punto segundo da orde do día relativo á aprobación do orzamento para o exercicio 2026. Pasamos ao punto terceiro, que é a aprobación se procede do ditame relativo á aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2026, relación de facturas número 2. Ben, neste punto teñen todos os concelleiros á súa disposición unha serie de facturas pendientes do exercicio 2025, que como xa estamos no exercicio 2026, pois hai que someter a recoñecemento extrajudicial para poder efectuar o pago destas facturas. Gustaríame, pois, deixar claro a todos os concelleiros e concelleiras que o voto en contra deste recoñecemento extrajudicial e que saia rechazado implicará que estas persoas que prestaron servizos para o Concello de Vilalba na anualidade 2025 non verán satisfeita a prestación desas facturas e terán que ir á vía xudicial contra o Concello para poder cobralas. Así que, bueno, teñen todos a información ao seu dispor. Vou dar a palabra aos distintos grupos para que se posicionen ao respecto deste punto. Partido Popular. Ben, pois o que vamos debatir ahora neste punto, pois, como dicía a señora alcaldesa, o recoñecemento extrajudicial de crédito por un importe de 241.335 euros.
O primeiro que quero deixar claro, para que non se retorzan as miñas palabras na súa quenda de réplica, é que o noso grupo defende que o proveedor debe cobrar. O autónomo que montou unha cargo, a empresa que suministrou gasol ao Concello de Vilalba non teñen por que pagar as consecuencias dunha nefasta xestión. Pero a nosa labor non é só pagar facturas, é velar porque o diñeiro dos veciños de Vilalba se xestione conforme a lei. O que hoxe nos traen é unha claudicación do procedimento administrativo. Pídenos que levantemos un reparo suspensivo de intervención municipal. Pídenos que ignoremos un informe que cualifica este expediente cun resultado desfavorable e que fala negro sobre o banco de nulidade de pleno dereito. Señores do equipo de goberno e membro do BNG, parece que non é o mesmo predicar que dar trigo. Recórdense, cando estaban na oposición, o que dicían acerca dos recoñecimientos extrajudicial de crédito. Que opina agora o Bloque Nacionalista Galego, o PSOE e Vilalba Berta? Entendo que tanto o PSOE como Vilalba Berta voten a favor deste recoñecemento extrajudicial. Agora, que o BNG vote a favor, eso sí que non o dou entendido. Cando moitísimos outros recoñecementos extrajudicial de crédito, o seu posicionamento foi ben claro, votar en contra. Entramos no fondo do asunto. Por que a intervención emite un reparo tan grave? Porque detectaron fraccionamento do xeito do contrato, é dicir, trocearon contratos para evitar os concursos públicos e a libre concurrencia. Miramos as facturas que temos diante. Gostaríame que o conselleiro de Facenda explicásenos como é posible que teñamos unha lista de facturas do ano 2024, así como algunha do ano 2025. Como explica que esas facturas de case 2 anos aparezcan agora dun extrajudicial? Iso non é un enriquecimento, iso é ocultar facturas no caixón para non recoñecer o déficit real dos seus orzamentos. Pero hai algo aínda máis fragante. Seguimos a partida de Festas de Cultura, vemos pagos de actuacións que foron en setembro de 2025. Quéreme dicir que en setembro dese ano non sabían que non tiñan crédito suficiente para pagar as festas? Porque se contratou o seu informe de intervención di claramente que non contaban con crédito orzamentario adecuado e suficiente. Hai facturas que gozan ou superan o límite do contrato menor e que a intervención sinala como parte dese fraccionamento irregular. Están a usar o contrato menor para xestionar o día a día deste Concello como se fose o seu caserío particular, saltándose a lei de contrato do sector público. Vostedes traen-nos hoxe un informe de discrepancias asinado por varios concelleiros, onde din que hai que pagar para evitar o enriquecimento injusto, e é a súa excusa favorita. Pero escoite o que lle día a interventora na páxina 31 deste expediente. A vía do enriquecimento injusto non pode ser adoptada de xeito recorrente polo Concello. O que están a facer é un fraude de lei. Utilizan a boa fe dos proveedores para contratar a dedo, sen crédito e sen procedimento, sabendo que meses despois virán aquí a dicir é que se non votan a favor, o proveedor non cobra e o Concello non pode facer absolutamente nada, que é o que acaba de dicir a señora alcaldesa. Votar a favor deste reconhecimento extrajudicial é dicir que en Vilalba as normas non van con este equipo de goberno. É aceptar que se poda gastar o que non se ten e que o pleno é simplemente unha máquina de validar irregularidades. Por todo isto, señores do equipo de goberno, o noso grupo non vai ser cómplice deste desmán. Non imos levantar un reparo suspensivo que sinala graves irregularidades e omisión de trámites esenciais. Se hoxe os proveedores de Vilalba teñen que esperar para cobrar estes 240.000 euros, a culpa non é da oposición, que exixe legalidade. A culpa é dun goberno que contrata sen diñeiro, que oculta facturas e refracciona contratos para evitar o control. Votamos en contra destes recoñecementos extrajudicial de crédito, xestionen con rigor, traen as facturas en tempo e forma. Fíxense os veciños e veciñas que nos escoitan aquí e nas súas casas. Hai escasas sesións plenarias dende o Partido Popular interpelábanme como responsable das obras no rural polo retraso nalgúnas actuacións. Eu trasladáballes que nos máis dos casos se retraso viña dado porque esas anunciadas obras, eses anunciados proxectos, se tiveron obrigatoriamente que sacar a concurso e os tempos do concurso público estaban retrasando esas obras. Mais alá diso, foron moitos os veciños e as veciñas do rural que me trasladaron a súa inquedanza polos tempos das obras. Mais alá do condicionante climatolóxico, trasladábanme a súa inquedanza polo retraso de algunhas necesarias obras. Ao explicarlles
eu como funcionaba un concurso público e darlles a alternativa de que tamén podíamos tomar parte dun contrato menor para axilizalo, pero que non era o desexable en termos de abuso, eles o entendían perfectamente e en moitos casos nos dixeron é que concelleiros do Partido Popular nos dicen que tú, Modesto Renda, elixes facer as obras de inverno cando chove no canto de facelas na primavera e no verán, que é cando realmente hai que facer as obras. Fíxense, veciños e veciñas que nos escoitan, do círculo que temos aquí montado. Cando facemos as cousas ben e sacamos a licitación as obras, aínda que isto supoña que os tempos nos leven a ter que facer algunha obra cando a climatoloxía non é a mellor, o Partido Popular critica. E cando, por necesidades de recurso, de tempos, de urxencias, se toma a vía do contrato menor, o Partido Popular fala de fraccionamentos e fala de nefasta xestión. Eu creo que os veciños e as veciñas deben entender perfectamente iso. Señor García Leira, vostedes, sábio perfectamente, porque facía parte deses gobernos, utilizaban esta figura, esta non desexable figura do recoñecemento extrajudicial de crédito, que se me entenda ben, non desexable figura, como unha constante. Dígame cantas veces nesta legislatura, neste mandato 2023-2027, se trouxeron recoñecementos extrajudiciales de crédito a pleno. E comparo co que facían vostedes. Unha cousa é a urxencia e outra cousa é tomalo como norma. Por tanto, o Grupo Municipal de Vilalba Aberta no Goberno vai votar favorablemente en aras de que todos eses autónomos, nos máis dos casos, prácticamente na totalidade, veciños de Vilalba cobren, pero responda ao que eu lle acabo de dicir, e respóndallo aos veciños e ás veciñas que nos escoitan dende a casa. Insisto, non se pode estar na misa e repicando, señor García Leira. Bénega. Vai votar a favor de esta proposta. Ben, bueno, eu creo que despois de escoitar as palabras do señor García Leira, pois casi parecíamos delincuentes a punto de entrar en prisión cando a maior parte das facturas que veñen a este recoñecemento extrajudicial son de empresas tan sospeitosas de haber sido contratadas a dedo por este equipo de goberno como comercializadora reguladora Gas and Power, comercializadora reguladora Gas and Power, e así varias páginas que son pois facturas de enerxía eléctrica ou facturas como Ambigal, que é a gestión deses vertedoiros incontrolados que obviamente non podemos pois ter planificado porque non somos nós quen tira e quen ocasiona eses vertedoiros incontrolados e despois pois sí que é verdade que hai unha serie de facturas que son pois gastos que puidemos haber sometido á oportuna contratación, entre elas, pois, por exemplo, a da xestión dos animais abandonados, sí que é verdade e é unha realidade que o sacamos a licitación e quedou deserto e, por tanto, non puidemos regularizar esa situación, pero todas as demais si pode dar fe, pois, tanto a Concelleira de Cultura co que ten que ver co Conservatorio Municipal estáse en proceso de licitación dese servizo, o mesmo o servicio técnico do auditorio para evitar pois ter este tipo de reparos e a verdade é que vamos pouco a pouco pois tratando de solventar todas as situacións que son advertidas por a intervención do Concello de cara a que non haxa ese tipo de reparos. Creo que o recoñecemento extrajudicial estou segura, é unha figura que permite pois a normativa para facer fronte a este tipo de situacións, facturas que quedan a final de ano sin crédito ou facturas que, que están conformadas, que teñen servicios efectivamente prestados e que pois o Concello non pode deixar de atender. Creo que non é unha cuestión política, é unha cuestión de responsabilidade pagar a quen fixo traballos para o Concello e o noso compromiso de seguir traballando para intentar
que aqueles reparos que xa son pois moi poucos, que sigue habendo nas relacións de facturas, porque obviamente pois os servicios que temos de contratación e administrativos no Concello non poden acometer todas as licitacións á vez, pero estamos traballando. A realidade é que son gastos que xa se realizaron, servizos que se prestaron, e o que estamos tratando de facer é pois liberar crédito ou dotar crédito neste orzamento para que se podan pagar. É a única vía legal que temos para poder pagar esas facturas e este recoñecemento extrajudicial, que é unha figura legal e que, como quero deixar claro, pois son facturas que obedecen a servicios que foi necesario prestar e, como digo, pois asumimos o compromiso de seguir mellorando os procedementos internos para, na medida do posible, reducir estes expedientes no futuro. Pero, como sabe o señor García Leira, cando gobernaba o PP, houve recoñecementos extrajudiciais, bastantes máis. Agora hai recoñecementos extrajudiciais e nun futuro seguirá o sabendo casi con total seguridade, porque é casi imposible que non quede ningunha factura pendente do exercicio anterior. Partido Popular. Bueno, fala a señora alcaldesa de que non hai ningún tipo de ocultación, non falei de ocultación ninguna, simplemente leo o informe que fai a intervención. Fala da comercializadora reguladora de gas e power. Bueno, pois eu estou dicindo que esa comercializadora reguladora de gas e power hai facturas do ano 2024. Sí, pero son facturas que se registraron no ano 2025. Podem interrumpir. Non, pero estou aclarando porque as comercializadoras e as... Eu se lle preguntara para que me aclarase, xa lle preguntaría. Ah, vale, pensei que me estaba preguntando para que o aclarase. Non había un interrogante ao final da frase. Eu estaba dicindo que hai facturas que son do ano 2024 e hai facturas que son de xaneiro do ano 2025 desta reguladora de gas e power. Entón, hai facturas de casi hai 2 anos a un reconhecimento extrajudicial de crédito, non é unha xestión ordinaria, é unha ocultación de déficit, porque non se están recoñecendo estes gastos no exercicio orzamentario que correspondería, falseando a realidade económica deste Concello. É o único que estou dicindo eu, non o que digo eu, senón o que está dicindo a intervención, que é o que me achaca tamén o señor Modesto Renda de Vilalba Berta, que o Partido Popular fala de fraccionamento. Non, o Partido Popular non está falando de fraccionamento. Aquí quen está falando de fraccionamento é un informe de intervención desfavorable que fala de nulidade de pleno dereito, de fraccionamento de contratos e de falta de crédito orzamentario. Non está dicindo o Partido Popular, está dicindo un informe de intervención. Nada máis. Vilalba Berta. Nada, moi rapidamente, vostede se examina tamén algunhas das cuestións que figuran no documento, verá que en moitos casos, falouse antes do conservatorio, ese fraccionamento responde a dinámicas que vostedes iniciaron. Vostedes coñecen ben a xestión do conservatorio municipal. Cantas veces sacaron a concurso a xestión do conservatorio municipal? A compañeira Mónica González, que leva escasamente un ano como concelleira de Cultura, está a piques de anunciar a licitación dun dos servizos máis importantes económicamente do noso Concello. E como iso moitas cousas. O que falaban antes do museo, exactamente o mesmo. Cuestións que vostedes tiñan no limbo, como por exemplo servizos fundamentais que na pasada legislatura se denunciaban prorrogados, pois agora se están regulando e se están facendo as cousas como se teñen que facer. Por tanto, esas palabras grosas que vostedes traen a este pleno, vostedes teñen que definilas e teñen que dicir en base a que, na práctica totalidade, veñen derivadas de dinámicas que vostedes instauraron neste Concello. Por tanto, eu creo que os veciños deben sabelo e vostedes tamén deben ser claros a este respecto. Venega. Ben, eu creo que ao respecto desto, pois non sei, nós podemos ter algo que ver
nalgunha das cousas e podemos pois ter un marxe de mellora nalgunha das cuestións porque ao mellor, bueno, pois algunha factura pois obedece a un gasto que decide o equipo de goberno. Agora, que a comercializadora de luz e de gas nos emita unha factura en xaneiro do ano 2025 rectificativa dunha do ano 2024 e se notifique a final de ano, pois parece unha cuestión na que o equipo de goberno ten pouco marxe de mellora. A pesar diso, como digo, pois estamos traballando para tratar de regularizar todas aquelas cuestións que en algún momento pois xeraron pois informes desfavorables da intervención e da tesourería e ese é o noso compromiso. Unha vez exposta a postura dos distintos grupos, imos proceder á votación deste punto terceiro correspondente á aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos 2-2026. Votos a favor? Votos en contra? Ben, pois queda aprobado cos votos a favor do Partido Socialista, BNG e Vilalba Aberta e os votos en contra do Partido Popular. Pasamos ao punto cuarto, que é a aprobación se procede do ditame relativo ao proxecto de obra de adecuación dos accesos ás instalacións deportivas da Madalena dende a LUP 6515. Para este punto ten a palabra o concelleiro de Infraestructuras Urbanas. En primer lugar, moi boas tardes a todos. Benvida outra vez, Sandra. Alégrome de verte, de que se volvas outra vez aos plenos. Unha boa nova de toda a situación e alégrome personalmente. Respecto desta obra, tamén só fazer unha pequena mención, porque se me nombrou por parte do Partido Popular de que da Concellería poucas obras se facían. Claro, este salón de plenos xa non lo deixou feito o Partido Popular. Estamos aquí, que queda así toda esta obra, xa o Partido Popular nos deixou feito este salón de plenos. Por certo, que dixaxedes que perderemos a subvención, co cual estáse executando, entre outras obras, pero agradezco-vos este salón de plenos, deixaxedes impecable nos anos que estuvechedes. Por outro lado, entón vamos a empezar ca obra famosa. Bueno, iso trátase dunha obra que tamén deixaxedes impecables. Vosotros. É unha obra que hai que facer porque son 260 metros e que xa desde o principio, pero fai tempo, xa cando se fixo, xa desde o Partido Socialista dixamos que quedara mal, pero é que agora temos que acometer, é dicir, é unha obra que costa 41.600 euros que vamos a adjudicar rapidamente, e ademais por un contrato menor que cumpla a legalidade, que está 48.000 euros nos permite executalos sin ilegalidade ninguna. Penso que é verdade. É que sí, bueno, entonces eso hai que dicirlo, pero temos que facer porque vos deixaxedes esta que se fixera absolutamente todo. Naquele intre nós xa dixéramos que esta obra non quedara ben, como moitas máis, pode non quedar ben, evidentemente, e vamos a executar porque parece-nos que hai que mellorar a calidade dos veciños e das veciñas sen entrar nunha disputa partidista nin nada. É dicir, vamos a ver o toro polos cornos, esa zona é moi transitada, entonces tamén pode haber que algunha IVA, pero bueno, xa digo, canto antes a podamos licitar, que o importante é buscar a millora para os veciños, para as veciñas, pois bueno, esperemos que o Partido Popular vota a favor, porque claro, se ela, evidentemente, supoño que vai salir aprobada, e vamos a executar canto antes, pois a mí somos demasiados dilixentes, digo eu, entón é outro problema. Entón é outro problema se somos demasiado dilixentes despois en executar as obras. Entón, por iso digo, supoño que contaremos co voto a favor do Partido Popular e xa digo, vamos a adjudicar con un contrato menor, canto antes. Partido Popular. Sí, moi boas tardes a todos e todas, non? Bueno, en primeiro lugar, un pouco relacionado con este tipo de obra, para centrarnos un pouco neste punto, estamos a un tema dunha obra que entendemos que hai que se pode facer e demais, non? Pero, bueno, desde o noso punto de vista é unha obra que dentro do que cabe da importancia non é máis importante que outras que hai que facer incluso no casco urbano. Entón, esa obra está na área recreativa da Madalena, non? Que é unha área recreativa que, bueno, con pouco por seguir un pouco o tono do compañeiro Luís, é unha área recreativa que non naceu aí, que algún equipo de goberno a creou.
non? Entonces é unha área recreativa que equipou, ademais, precisamente con viais, con infraestructuras, e que co tempo vanse gastando, non? É lóxico que haxe que intervir e mellorar e arranxalas, non? O importante, sobre todo, disto é intervir a tempo e con planificación. Con isto que quero dicir? Que esa planificación é que vimos demandando, eu creo que desde o inicio da legislatura, con a Comisión de Urbanismo, con planificacións de obras para que se poida incluso contemplar nos presupostos partidas para poder intervir particularmente en cada área, en cada punto que demanden os veciños, non? Por que hicimos isto? Porque eu creo que todos os vilalveses vemos que hai moitas zonas do casco urbano tamén que necesitan tamén actuar e que hai que mellorar. Eu entendo que hai que ir facendo pouco a pouco e por fases, que todo non se pode con esa dilixencia, non? Que moitas veces non se pode actuar con esa dilixencia, non? Que dicía aquí o compañeiro Luís, é que temos que ir facendo pouco a pouco según moitas veces vai aparecendo cartos pues, con contratos menores ou ca forma con que se poida sacar adiante. Relacionado con todo isto, por iso, nos creemos que esta obra pódese facer, pero que non é máis importante que outras, non? E outras cousas, entre outras, pode haber, por exemplo, o aparcadoiro do Estadio da Madalena, que se encontra a uns escasos metros, sigue presentando unhas deficiencias no firme, que non está ainda acondicionado, e que poderíase, por exemplo, primeiro intervir por aí. Outro dos puntos é mellor a Rúa Castelao, que na súa zona intermedia presenta unhas deficiencias, unhas fochancas, que, esperemos que non pase como recentemente estas que salen na Televisión de Galicia e na prensa con anécdotas e troitas e demais, non? Outro dos puntos, por exemplo, pode ser o aparcadoiro da Rúa da Pedra, non? Que tanto dende o seu acceso desde a Rúa Concepción Arenal como desde a Rúa das Pedreiras non están acondicionados nin presenta un uso que poida ser utilizado por todos os veciños. É máis, eses acondicionamentos, eses accesos dese aparcadoiro, cando chove, están producindo arrastres que se van á Rúa das Pedreiras, non? Que provoca, que apareza terra e barro polas beiras rúas en eses días de choiva, non? Entonces, iso, ao fin e ao cabo, prexudica tamén a todos os veciños e demais, non? Entonces, pola nosa parte, eu creo que desde estas áreas, eu creo que é fundamental ter unha prioridade, ter unha planificación e unha organización nas obras. Entonces, un pouco referente a isto, nós por responsabilidade non imos votar en contra desta actuación porque tampouco queremos que non se faiga, pero non podemos votar a favor tampouco porque, porque para o noso punto de entender hai outras prioridades e outras actuacións tanto no casco urbano como no rural que teñen maior importancia. Ben, o noso voto vai ser favorable a este proxecto de obra. É un par de cuestións simplemente ao voceiro do Partido Popular. A primeira é menos importante. Falou vostede da anécdota da Televisión de Galicia e da prensa destes días. Supoño que sabe vostede que esa anécdota se dá sobre un vial municipal, que é a pista de acceso ao barrio de Seiván en Román, que vostede e os seus compañeros votaron a favor ao proxecto de obra neste pleno. Pois precisamente, recollendo o que dicía antes, os retrasos desa obra viñeron dadas porque, xunto con outras moitas, se sacou a concurso público. Por tanto, cando o señor García Leira diga aos veciños que isto é unha marabunta, que é un desgoberno, dígalles tamén que a pista de Seivane tardou un pouquiño máis do que debera porque o desgoberno e a marabunta fixo as cousas o mellor posible e as intentou sacar a concurso. E por última, con isto remato, falou vostede de planificación nos orzamentos, etc. Díxose moitas veces aquí, por parte dos voceiros dos dous partidos do goberno, que logo da renovación do contrato de recollida de lixo e limpeza viaria e logo do que o Concello ten que poñer en riba da mesa para o servizo de axuda no fogar, o gasto corrente, o gasto no servizo se come o investimento no noso orzamento. E eu fagolle a mesma pregunta e vou estar facendo o que queda de legislatura, que lle fixen antes ao compañeiro Albite. Digan vostedes, porque queda moi bonito dicir, hai que planificar, hai que priorizar, hai que, mirar un pouquiño o que se necesita para metelo no orzamento. Digan vostedes de todo o que vai no orzamento o que quitarían, se quitarían subvencións nominativas, se quitarían,
gasto corrente, se quitarían as festas do San Ramón, se quitarían o FIP, para meter en investimentos. O mesmo que lle decía ao compañeiro Alvite, para o museo necesitamos, eu xa quero dicir claro aquí, necesitamos 150 a 160 mil euros, que vayan dicindo de onde quitamos, porque claro, se a alternativa é que eu lle diga ao PSOE que solte a mosca, pois entonces goberna calquera, isto é unha barra dun bar. Digan vostedes de onde se saca do que hai consignado e nosotros facemos o que vostedes digan. Non o van dicir, xa lle lo avanza. Ben, antes de darlle a palabra ao BNG, non quixen interrumpir a ningún dos voceiros que os tres que levan intervido hasta o de agora falaron de todo menos deste proxecto. Lembrolles que para organizar os debates e os puntos da orde do día, cada vez que se fale sobre outras cuestións, vou interrumpir, porque temos que acostumbrarnos a debatir sobre cada un dos puntos e non utilizar cada un dos puntos para falar sobre o divino e sobre o humano. Ten a palabra o BNG. Moi ben, moitas gracias, pois habendo exposto os distintos grupos as posturas. Bueno, creo que tempo de planificación está ben, pero veuse a constatar que o Partido Popular non leu nin o orzamento, porque pedía que se dotase unha partida para viais e van 50.000 euros consignados no orzamento para reparacións e mantementos de viais e ni sequera miraron eso, ni miraron tampouco que vai un técnico de proxectos para precisamente abaratar o custe para as arcas municipais. Imos proceder a votar este punto número 4 da orde do día, que é o proxecto de obra de adecuación dos accesos ás instalacións deportivas da Madalena. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pasamos ao punto 5 da orde do día, que é a aprobación inicial do protocolo para a prevención do acoso sexual e por razón de sexo do persoal do Concello de Vilalba. Ben, pois neste punto teñen todos os concelleiros e concelleiras a documentación oportuna deste protocolo, que ademais foi sometido á mesa xeral de negociación cos representantes das forzas sindicais e tamén dos representantes dos traballadores do Concello, sin que por parte deles se fixese ningunha consideración ao respecto. Este protocolo, ademais, foi elaborado por persoal técnico da Casa, tanto pola directora do CIN como pola técnico de igualdade do Concello, e é unha mostra máis pois do compromiso do goberno municipal coa igualdade real e efectiva e coa dignidade das persoas e tamén pois coa construción dun entorno laboral seguro, respetuoso e libre de calquer forma de violencia. Por tanto, bueno, pois é un documento no que presentamos medidas claras para a prevención e se establece un protocolo de actuación para os casos nos que se detecte calquer conducta constitutiva de acoso sexual por parte de algún empregado ou empregada municipal e, ademais, pois está establecido un canle de denuncias anónimas donde pois se garantiza o anonimato da persoa denunciante. Tamén se trata de respetar a presunción de inocencia da persoa que é denunciada e, o funcionamento da canle é o que está regulado neste protocolo e, por tanto, pois abro unha rolda de intervencións dos distintos grupos por si queren facer algunha consideración ao respecto deste protocolo. Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas. O protocolo que hoxe se presenta en sesión plenaria para a prevención do acoso sexual e por razón de sexo ven a cumprir ao exixido na normativa europea, estatal e autonómica. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular terá o apoio a esta proposta, considerando unha cuestión fundamental e, por suposto, que sexa accesible, eficaz e discreto á hora de iniciar cada procedimento. Como xa mencionei anteriormente, o noso voto vai ser favorable. Moi ben, gracias. Vilalba Berta. O noso voto vai ser, por suposto, favorable. BNG. Sí, tamén. O noso voto vai ser favorable. Ben, pois procedemos á votación deste punto número 5, agradecendo pois o apoio manifestado polos distintos grupos a este protocolo. Votos a favor?
Ben, queda aprobado por unanimidade. O punto sexto é a dación de contas das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local dende a última sesión ordinaria do Pleno. Os concelleiros e concelleiras teñen a documentación á súa disposición e pasamos ao punto número 7º, que é a moción do Grupo Vilalba Aberta relativa á resolución inmediata das axudas de incorporación e plans de mellora 2025 a fin de favorecer o relevo xeneracional nas nosas explotacións gandeiras. Ten a palabra o propoñente da moción. Ben, dende o Grupo Municipal de Vilalba Aberta volvemos tomar a iniciativa ao respecto dos problemas do rural e facémolo hoxe en forma de moción ao Pleno Municipal pola vía dunha iniciativa que ten por obxecto, como ben se dixo anteriormente, salvagardar o relevo xeracional das granxas e explotacións das parroquias do noso concello. Unha moción, señores e señoras concelleiros, que atopa o seu contexto na necesidade urxente de instar a Xunta de Galicia a rectificar na súa idea de non resolver as axudas á incorporación e plans de mellora 2025 e de xuntalas coas convocatorias de 2026 e de 2027. Explícome. Segundo os últimos datos cos que contamos, arredor do 70% das persoas titulares de granxas xubilaránse nos próximos anos e a previsión é que as incorporacións novas cubran tan só o 5% destas baixas. Diante desa realidade que fai a Consellería de Medio Rural, que fai neste caso a Xunta de Galicia, como dicía, anunciar que non vai resolver as axudas para novas incorporacións. E a primeira reflexión que facemos dende Vilalba Aberta é simple. Que vai pasar con todos eses veciños e veciñas gandeiros, agricultores e produtores que pediron a incorporación en 2025, o ano pasado, que organizaron a súa vida contando con esa axuda sempre anual que xa fixeron, isto para min é o máis importante, non? Investimentos económicos contando con esa axuda, como dicía, sempre anual, que tomaron a decisión de coller a granxa por xubilación contando con esa axuda sempre anual, etcétera, etcétera, etcétera. Que vai pasar? Preguntámonos, que vai pasar con eles? Como vostedes comprenderán, como formación política defensora dos intereses dos nosos veciños e veciñas por riba de calquera consideración partidista, Vilalba Aberta non pode concibir, non pode entender que os mozos e as mozas que apostan por un proxecto de vida no rural teñan que estar anos agardando por unha resolución dunha convocatoria cando en todos e cada un dos casos que nos trasladaron xa fixeron o investimento contando con ela. E é por isto que propoñemos ao Pleno do Concello de Vilalba que se inste á Consellería de Medio Rural a resolver con carácter de urxencia a convocatoria de 2025, pois entendemos que é unha cuestión de xustiza. Con todo, entendemos tamén que hai que ser pragmático e se a realidade actual da Consellería é, como pode ser, que a estas alturas de ano non se conte xa co orzamento necesario para tratar esta cuestión, dende o Grupo Municipal de Vilalba Aberta propoñemos que se faga unha convocatoria específica no ano 2026 para as persoas que quedaron fora da resolución de 2025 por criterio de prioridade e garantíndose, isto é o máis importante, sempre as condicións de 2025. Mais nada e moitas grazas. Partido Popular. Sí, moi boas tardes de novo aquí. Nada, eu creo que neste punto, compañeiro Modesto, eu creo que estamos totalmente de acordo de que a preocupación do tema do sector rural é moi importante, non? Porque é o tema gandeiro. É moi importante, por iso eu creo que aquí debemos de poñernos serio e debemos de ser un pouco responsables tanto dende o tono e do que decimos, non? Desde cando estamos falando aquí abertamente en público, e temos, eu creo que a responsabilidade e a coherencia política como para non crear nin alarmismo, nin dicir e poñer en cousas de outras administracións que non son, eu creo que, do todo correctas, non? E que en ningún caso se están, bueno, que a nos coste ningún documento oficial que firme as cousas que esta moción ven a recoller, non? Decimos eso porque dende
dende a Xunta de Galicia encontrase con esa gran demanda que tuvo no ano 2025, non? Que superou moitas veces os fondos previstos e incluso, como vostede tamén dixo antes no punto anterior, moitas veces cando se saca unha subvención, a demanda pode ser superior á oferta, non? Por iso, nos vemos, repasando un pouco o expediente, que esa problemática xa se deu contestación e xa se recolle co novo acordo, no novo marco da PAC 2023-2027, e recóllese e mellórase, porque dai a Xunta de Galicia aumentou a financiación para, precisamente, que todas esas solicitudes do ano 2025 se pasasen automáticamente ao ano 2026. Que quere dicir con isto? Que en ningún momento ninguna solicitud do 2025 vai quedar fora, todo o contrario. Todas as solicitudes, eu creo que por iso é importante, a todos os gandeiros que nos están escoitando ou persoas que solicitaron esa axuda, que automáticamente esa axuda vai pasar automáticamente á anualidade de 2026. Non teñen que facer ningún tipo de nova solicitud. E máis, van a pasar con as prioridades administrativas, porque lle vai garantir todas as condicións que estaban recollidas no ano 2025 frente ás novas do ano 2026. Que iso é un punto que vostede mesmo viña a solicitar na súa moción, non? Por iso eu entendo que, se quer, pode incluso retirala, xa que esa moción xa se ven a recoller ca nova redacción da subvención. E por iso, por que dicimos que a Xunta de Galicia xa fixo ese esforzo de aumentar ese presupuesto? Porque aumentase a 53 millóns de euros en axudas. A maior inversión desde o ano 2018. Iso quere dicir que a Xunta de Galicia reforza tamén esas axudas. Reforzas porque tamén ve esa importancia de sucesión no tema gandeiro e de apoio ao noso rural. E vai apoiar esas sucesións con 53 millóns de euros, que se van destinar 23 millóns para novas incorporacións de mozos e 30 millóns para modernizacións de explotacións. Eu creo que é un punto que que dá contestación un pouco a esas demandas que vostede plasma na súa moción, non? Ademais disso, que xa se están resolvendo expedientes, por exemplo, 65 mozos recibiron alrededor de 5 millóns de euros en plans de melloras, quer dicir que hai unha media de 76.000 euros por explotación. Entonces, eu quero concretar, que non dicir que non só é continuidade, senón que hai un incremento en investimento e execución real das axudas, non? Pero hai máis. A propia normativa do 2026, que lle comentaba antes, xa deixa claro que as solicitudes non se perderán, senón que se incorporarán automáticamente ao 2026, mantendo dereitos e datas. Entón, eu creo que, polo tanto, eu creo que estes dous argumentos principais desta moción é que non hai abandono en ningún momento aos solicitantes. Todo o contrario. E por que fai isto a Xunta? Porque cree e apoia o rural. Entón, máis nada. Grazas. Partido Socialista. Boas tardes. A moción que presenta o Grupo Vilalba Berta ten o seu sentido, porque no seu momento producíronse unhas eivas na xestión dos fondos europeos que, polo que fora, non cobriron a totalidade de axudas que tiña que prestar a unha serie de circunstancias tan necesarias para o campo galego, tan necesarias para o relevo xeracional, sobre todo, que é un tema que temos e que as administracións teñen que mimar, especialmente de cara ao futuro do noso país, non? Ten razón o voceiro do Partido Popular cando dice que están cumpridos de cara a futuro esas eivas do pasado para admitir
todos os expedientes que se teñen producido nese tempo. Incluso creo que a mesma Xunta, a Consellería de Medio Rural, ten admitido que, aínda que se pasaran o ano entendendo de xóvenes incorporacións, de xóvenes agricultores que se poden incorporar, que señan admitidas sempre que no seu momento foran precisamente axeitada con xeito o seu rexistro para atender estas axudas. Por elo, para que non haxa esta circunstancia de que a xente non poda cobrar cando realmente necesita no momento da incorporación, o Grupo Socialista presenta dúas emendas de engádega que teñen que ver neste sistema. Un é que a Xunta de Galicia garante na aprobación anual dos seus orzamentos de maneira permanente unha partida que estableza e garante o cobro dos establecidos para asegurar o cobro das materias, o cobro das primas de incorporación na totalidade dos expedientes que se de relevo xeracional das explotacións ganadeiras que se produzan nese momento, e dar traslado da presente resolución á Consellería de Medio Rural. Con isto quere dicir que nos mesmos orzamentos xa vai a unha partida, unha dotación orzamentaria para que non se poda producir este desfase que houve neste momento e non queden persoas desligadas no momento de percibir esas axudas que son cando realmente as necesitan. Creo que é unha postura lóxica e que debemos de aprobar todos os grupos. Ai, perdón. Vénega. Sí, vamos a votar favorablemente esta... Villalba Berta. Ben, primeiro de todo, agradecer a proposta do voceiro socialista, vámola ter en conta, lóxicamente, incorporámola á nosa proposta, e simplemente matizar unha cuestión que nosotros vemos coas cifras negro sobre blanco, pero tamén nos trasladaron tanto os veciños mozos afectados como o sindicalismo agrario, concretamente o Sindicato Labrego Galego. Fíxese, fala vostede dese anuncio dos 53 millóns de euros. O que eu dixen ao principio, reiterouno vostede, que é que pretendían pasar a de 2025 para 2026 e xuntalas todas. E a miña pregunta é a seguinte, e non é só miña, é, como decía, dos mozos solicitantes e do sindicalismo agrario. Vamos a ver. Si o ano pasado se contou cun orzamento anual de 30,5 millóns de euros e estes, como vostede ben dixo e recoñeceu a Xunta de Galicia, non foron suficientes para cubrir a totalidade das solicitudes, como vai ser posible con 53 millóns, porque o anuncio dos 53 é bianual, é para recoller as solicitudes deste ano máis as do ano que ven. Como se vai cubrir con 53 para 2 anos o que non se cubriu con 30,5 para un ano? Claro, vostede fala dun incremento por parte da Xunta. Oye, un incremento sería como mínimo 62.000 euros, porque eu, vamos, son de latín e de grego, matemático non fun nunca, pero esa suma hasta aí chego. Por tanto, se nunha anualidade 30,5 millóns de euros non chegan, como van chegar para 2,53? Eu creo que unha parte da engádega que propón o voceiro socialista ten todo o sentido do mundo, que o garantan a nivel orzamentario, e despois, máis alá de todo eso, e aínda que se garantira a nivel orzamentario e por cuestión xa das propias bases e dos propios requerimentos, o que non podemos esquecer é que hai unha xente, e isto eu creo que vostedes estarán de acordo con nós, que fixeron un investimento e que teñen que estar prácticamente 2 anos agardando. Por tanto, para nós o das cifras é importante. Vostede, erixiuse un pouquiño como portavoz da Xunta de Galicia, eu entendo, porque comparten aí a cor política, pero lóxicamente non o vendan como un aporte sen precedentes, porque é unha rebaixa. Falaban antes ao respecto do orzamento de rebaixas e de recortes, isto é un recorte, porque 30,5 por 2 non son 53 millóns. Por tanto, non retiramos ni moito menos a moción, admitimos a engádega do Partido Socialista e sometemos a votación os puntos xunto cos que propuxo o voceiro socialista. Partido Popular. Sí, moi boas. Nada, un pouco por aclarar Sí, escoita, non sei mora... Sí. Perdón. Bueno, creo que un pouco por volverlo a aclarar o compañeiro Modesto, máis que alá de matemáticas e números, eu creo que, a ver, o mellor expliquemos mal antes nos puntos, non? Este ano destínanse 53 millóns de euros
non? Pa as dúas anualidades. O ano pasado, 30. Con 5. Con 5, efectivamente. Unha Pero rebaxa. tamén puntualicei que xa houbo, digamos, solicitudes que xa foron concedidas. Que quer dicir con isto? 25? Sí, a día de hoxe, puntualicei no antes que xa houbo 5 millóns de euros en plans de mellora dados, é dicir, cunha media de 76.000 euros. Que quer dicir con isto? Que xa, por iso o meu inicio da explicación é que temos que ser un pouco prudentes e coherentes e responsables co que hicimos, que é dicir, que non quedou todo o mundo fora do 2025, é dicir, xa se gastou parte foron adxudicadas subvencións no 2025. Pode ser que si o reconeceu tamén a Xunta de Galicia, que a demanda foi maior, o presuposto non chegou, pero gastouse xa ese presuposto. Neste ano refórzase, non? Aumentase, non? Que eu creo que un pouco na línea que nos trasladan aquí as engádenas que nos trasladan ao PSOE, eu creo que ese exercicio de aumento na previsión orzamentaria que non é creo que é un cálculo erróneo de multiplicar por 2, porque hai que contar que o do ano pasado xa se reparteu, non? Entonces, aumentase sempre eso. Eu creo que ese aumento de ano a ano que se está trasladando e oxalá na vindeira anualidade poidamos estar falando aquí neste mesmo salón de plenos que hai máis cartos para invertir, pois eu creo que é unha boa nova. Entón, eu creo que, bueno, esa ampliación deixa de ser máis un pouco seguindo as líneas que marca a engadena do PSOE de que noso, como partido municipal do PP de Vilalba, lóxicamente trasladamos á Xunta que ano a ano ten que seguir aparecendo esa partida orzamentaria para destinar e garantir a sucesión dos nosos gandeiros, non? E non só que apareza ano a ano, sino que se teña que seguir mellorando, non? E nós, desde o noso partido, non vamos ser máis ni menos que outros grupos políticos e vamos a exixir que se melloren sempre as condicións do noso rural. Ben, A cosiña. Partido Socialista. Sí, nada máis facer un pouco de hincapié que cando estamos falando destas incorporación de diñeiro, estamos falando da incorporación de fondos europeos. E claro, se nosotros nunha partida temos unhos fondos europeos determinados e non somos capaces de suplementala con fondos propios, evidentemente esa partida queda desprotexida. E a intención desta engádega é precisamente que con fondos propios a Xunta de Galicia garanta en todo momento a participación orzamentaria para cubrir no momento que seña preciso as necesidades que se soliciten. Benega. O noso voto vai a ser favorable, sin máis. Ben, pois, habendo exposto todas as súas posicións, vamos a votar este punto 7º da moción do Grupo Municipal de Vilalba Berta. Pero votamos que votamos. Pois coa engádega. Pero la engádega es añadir estos dos puntos, sí. Simplemente, sin más, manteniendo los dos primeros vuestros. Non fa mal ningún. Sí. Vale, pois votamos a moción orixinal co a engádega do Partido Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois queda aprobada a moción cos votos a favor do Partido Socialista, BNG e Vilalba Berta. Pasamos ao punto número 8, que é un rogo do Grupo do Partido Popular dirixida á realización dun estudio de viabilidade para a creación de novos aparcamentos públicos no centro urbano do Concello de Vilalba. Ten a palabra o voceiro ou voceira do Partido Popular neste punto. Nada, nos traíamos a este pleno, non? Esta era unha moción que se reconvirte en rogo, non? Bueno, non pasa nada, entendemos a postura mellor do equipo de goberno de reconvertir esta moción un pouco a rogo, pero bueno, que tampouco non pasaba nada entre a moción, porque ao fin e ao cabo é unha moción que eu creo que todos os vilalbeses nos veñen solicitando e entendendo que todos os grupos políticos deste salón de plenos estamos de acordo en que é necesario e bueno, para dar solución a unha problemática, non?
porque é unha proposta que nace dunha realidade evidente, que é a necesidade de calquer veciño e veciña que coñece e anda no día a día pola nosa vila que hai unha falta de aparcamento no noso casco urbano. Porque estamos falando dunha problemática que afecta directamente a vida diaria da xente, tanto para o acceso aos servicios, o funcionamento do comercio local, bueno, un pouco, en definitiva, o dinamismo da nosa vila, non? Esta demanda ven principalmente tamén marcada, bueno, porque vai evolucionando a nivel urbanísticamente Vilalba, con que se van modificando calles, rúas, cambios de dirección, bueno, que foron supoñendo a eliminación de prazas de aparcamento en diferentes zonas do centro urbano. Entón, isto responde a ese modelo de mobilidade que vai acompañando estas actuacións que se van producindo nos últimos anos no Concello, entonces ven a recalcar unha problemática que veñen a demandar os veciños e que nos trasladan, non? Porque, todo isto que comentaba anteriormente non debemos de esquecer algo fundamental, que Vilalba é a cabeceira comarcal. É unha cabeceira comarcal, entonces temos que deseñar un centro urbano que responda a esa realidade, non? Que quere dicir isto? Que a Vilalba chegan veciños desde o rural, que son, por exemplo, tan importante como na moción anterior que traíamos ao pleno, que temos que dar servicios e facilitar o día a día a todos eses veciños que veñen ao casco urbano a facer os labores tanto de comercio local, para que este comercio local non perda competitividade frente a outras zonas con maior dificultade de acceso, non? Ou que acabe índose a grandes superficies ou demais, non? Ou tamén o acceso aos servicios básicos, como pode ser o centro de saúde, a administración, este propio Concello, diferentes zonas que teñen que vir facer tareas bastante acotío, non? Entonces, eu creo que é unha demanda que para facilitar, xa lle digo, ese acceso de todos os veciños do noso rural e tamén para que non aumente o tráfico innecesariamente, non? Con vehículos dando voltas buscando estacionamento ou que teña tamén un pouco a deteriorar a calidade de vida da xente que vive no centro, non? Entonces, entendíamos que esta moción, ao fin e ao cabo, tampouco non exixía ningún gasto, nin era unha obra urxente que tiña que realizar o equipo de goberno, entonces nós a verdad que entendíamos perfectamente que como debe ser unha demanda que trasladan os veciños e que se lle podía dar solución co que nós viñamos demandando, que non era máis que nada que intentar realizar ese estudio de viabilidade a nivel interno do Concello para crear novos aparcamentos, que vemos un pouco o que viñamos expoñendo nos puntos anteriores desa falta de planificación, non? Antes o compañeiro Modesto falaba desa planificación, de que tiña que, un pouco de cara a galería cos veciños explicouna moi ben, como fai bastante ao menudo, non? Pero que ao final da realidade as palabras ao final, cando se vai guardando unha hemeroteca, van quedando, non? E quero recordar, porque xa o concelleiro de Vilalba Berta, o vicealcalde, eu creo que é o encargado desta área, a finales do 2024 xa anunciou que estaba en contacto con propietarios de parcelas para crear estes novos aparcamentos e demais, non? Entonces, eu creo que aquí, compañeros Modesto, estamos de acordo que maior planificación que nesa de 2024-2025, estamos na anualidade 2026, esperamos que poida salir antes de que acabe a legislatura ese novo aparcamento que vai quedar, con unha gran actuación para dar unha solución, a esa problemática, non? Entonces, entendemos que esta moción podía perfectamente salir a pleno, debatirse, a votarse por todas as forzas políticas, porque eu creo que non cabe ninguna dúbida que todos os veciños e veciñas que estamos a facer a vida cotidiana no pobo somos coñecedores desta problemática. Mais nada. Ben, Partido Socialista. Bueno, o voceiro de todo caso responderá en función do goberno o responsable destas áreas, pero manifestarlle unha situación que se leva
explicado moitas veces, leva explicado a alcaldesa moitas veces neste pleno, o que é un rogo e o que é unha moción, o que é unha competencia dun órgano de goberno e o que é unha competencia plenaria, independientemente de que teña, vai aparellado ou non, ou vai aparellado o gasto. Evidentemente, eu creo que a día de hoxe xa debíamos de terlo todo claro. Eu creo que non hai máis que incidir nesta situación porque debíamos de ter xa todos os concelleiros e concelleiras. Claro, en todo caso, tomamos nota pola parte do goberno do Partido Socialista e o voceiro e o responsable Vilalba Berta, pois como xa explicou antes, ten a súa planificación ao respecto desta cuestión. Tomar nota. Gracias. Vilalba Berta. Ben, vamos a ver. Estou seguro de que vostede escoitou a miña primeira intervención no pleno ao respecto do debate dos orzamentos. Un orzamento no que o Grupo Municipal de Vilalba Berta no Goberno consignou crédito para, lin 8 puntos, o primeiro punto, alugar as 3 parcelas que destinaremos a aparcadoiros públicos a 100% gratuitos no centro urbano. Ben, o sentido do seu voto provocará que este traballo iba a decir meses, prácticamente un ano, ano e medio, deste concelleiro, negociando con diversos particulares, nos máis dos casos, varios heredeiros de parcelas no centro urbano, pois se teñen que pospoñer un pouquiño porque o acordo ao que xa chegamos, en réxime de alugueiro, non vai poder manifestarse aínda dun xeito oficial porque non temos o diñeiro para pagar o alugueiro porque o orzamento, como mínimo un mes, vai ter que esperar. E dito todo isto, unha vez máis, invito aos veciños que nos ven aquí e na casa que reflexionen un pouquiño. Cando eu anunciei que se iba a poñer en marcha un estudio de tráfico na Rúa da Pravia con vistas a ver se había algún condicionante negativo na proposta de Vilalba Berta nas eleccións municipais de cambiarlle o sentido á rúa, vostedes dixeron, non sei se foi o señor García Leira, se foi a señora Sandra López, non lembro que voceiro dixo, pero o PP dixo. Pero, señor Rendas, se vostede ten tomada a decisión, para que gasta 11.000 euros nun estudo e non o fai directamente. Eu dixenlles, é que non é a miña ou a nosa decisión, é que antes de cambiálo queremos saber se hai algún condicionante negativo. Ben, pois agora que eu lles fixen, entrecomillamos este caso, que no canto de pagar estudos astronómicos, como vostedes dicen, e cartos que vostedes denunciarían, o que fago é humildemente irme reunindo cos veciños propietarios de parcelas que poden ser susceptibles de destinarse para este uso, vostedes piden un estudo. Pois os veciños que nos escoiten que sepan que os estudos hai que pagalos. Ata onde eu sei, un estudo técnico hai que pagalo. Por tanto, cando vostedes criticaban ese estudo da Rúa da Pravia, digan agora que están pedindo que algo que se fixo gratuitamente, vostedes querían que se pagara. E con isto remato, porque tamén é moi importante, enlaza o tema dos estacionamentos con algo que se debatiu no pleno. Fíxese, este equipo de goberno, porque non foi só o Vilalba Berta, foi o equipo de goberno en conxunto, viu hoxe como unha formación política, o Bloque Nacionalista Galego, que case sempre apoiou neste pleno as cuestións que trouxo o equipo de goberno a debate, votou en contra dos orzamentos en base a varias cuestións, unha delas que nomeou o compañeiro Albite a non peonalización da Praza de Santa María. Levábamos no programa plan piloto encamiñado a peonalización da Praza de Santa María que escoite a veciños e comerciantes. Precisamente fixemos eso. Escoitamos a veciños e comerciantes e dixéronnos, na mentres non haxe unha alternativa de estacionamento na zona bella, nova ou renovada a que hai en termos de pavimentación, non queremos, señor Renda, que peonalice isto. Fíxese se o noso compromiso é cos veciños do rural que teñen que desplazarse a facer as compras e cos veciños que queren aparcamento, que unha das cuestións que provocaron que este orzamento decaera é que se ten que elixir Vilalba Berta entre o apoio do BNG e dar a palabra e manter a palabra cos veciños, elixo aos veciños sempre. Mais compromiso que a ese, eu creo que non hai ningún. Por tanto, o noso compromiso co aparcamento é real e así o manifestaremos cando teñan vostedes a ben apoiar un orzamento. BNG. Nada que decir a este respecto. Es decir, sabemos que é necesario ter apartamentos no centro,
pero si efectivamente Vilalba Berta está facendo as gestións necesarias para que inquilinos, pero non entendo que haxe que gastar cartos, de fazer un estudio, entonces, pero bueno, si digamos a xestión que Vilalba Berta está facendo adiante, pues encantado de espera. Ben, tomamos nota. Sí. Vai ser moi breve a intervención, un pouco por eu creo que selle transparente a todos os veciños e veciñas que nos están escoitando. En ningún momento se falou de que ese estudio acarrease un gasto. Eu creo que moitas veces levase, querse tergiversar as verbas que, bueno, bastante a menudo que salen desta bancada de cara á galería, de que quere ben o discurso. Recoñezo que, bueno, ese discurso fano moi ben, non? Pero eu creo que tamén hai que a realidade que os veciños e veciñas tamén, non? Xa se empezan a dar conta, non? Nós falábamos nesta moción de que ese estudo podese facer perfectamente a nivel interno, porque o Concello tamén ten un equipo de urbanismo, o Concello ese estudio podese facer perfectamente nesa comisión de urbanismo. Xa acabo, señor Cardes, nada máis que son moi breve. Entonces non quero dicir nada disso. Eu entendo que esa boa intención de falar con propietarios de parcelas está ben, pero precisamente nós o que trasladamos ese estudio para saber se é viable esas parcelas dos seus propietarios, se son as idóneas ou non son idóneas, porque podemos ter unha parcela moi boa, pero que non responde á demanda dos eses, entonces non facemos nada. E cando falaba antes do estudio da mobilidade da Rúa da Pravia, que o sacou un pouco para que a señora alcaldesa despois non diga que a sacamos no pleno, ese estudio xa nos costa creer que foi antes, o aboa galiña. A intención xa estaba e o mellor o estudio foi un pouco para xustificarse de cara a querer cambiala, non? Ben, creo que xa... Sí, xa termino. Estámonos indo do tema en cuestión. Eu creo que está suficientemente debatido este rogo. Creo que pois por parte dos distintos grupos pois podemos concordar na necesidade de buscar máis prazas de aparcamento. A verdade é que pois nos últimos anos se levan dado pasos nesta liña. E, bueno, pois falaba na primeira intervención o voceiro do Partido Popular de que algunha xente podía ter problemas cando fai os trámites no centro de saúde ou no Concello. Precisamente no centro de saúde e no Concello creo que son dous dos lugares onde hai maior facilidade para aparcar, dado que hai un parking subterráneo e un parking ao aire libre diante do propio centro de saúde. Ademais, vimos de pintar, creo que o ano anterior, prazas de aparcamento diante das farmacias para que calquer persoa que poda necesitar deste servicio poda utilizalas por un plazo de 15 minutos, que é algo tamén pois demandado por os veciños. É necesario. Este estudio técnico podería facelo ese técnico de proxectos que iba creado no orzamento, que non poderá estar de momento, dado que pois foi votado negativamente. E agora non teremos que esperar só un mes, senón que haberá que convocar outro pleno para a cuestión de confianza, e se a cuestión de confianza non obtén respaldo, entenderase que no transcurso do plazo dun mes quedarán automáticamente aprobados inicialmente os orzamentos. Despois terán que ter un plazo de exposición pública de 15 días hábiles e, ademais de eso, pois pode haber alegacións e un pleno posterior co que a tramitación dos orzamentos se vai demorar por o menos pois un par de meses máis. Lamentamos esta situación e pasamos ao punto número 9, que é outro rogo do Partido Popular dirixido ao cambio de ubicación do parque infantil que o equipo de goberno pretende instalar no campo da feira. Para este asunto ten a palabra o voceiro do Partido Popular e pediría brevidade que nos tiñamos ao tema do que estamos falando. Ben, boa tarde a todos e a todas. Vou directamente xa a exposición de motivos para non retrasar moito este pleno. Relacionado, como decía a señora alcaldesa, da situación que se produce no campo da feira ao instalar ali un
un parque infantil, logo despois de haber colocado unha cancha de baloncesto fai pouco tempo. O campo da Feira de Vilalba foi e será un punto de referencia para a multitude de actividades que habitualmente se celebran en Vilalba, como son a feira mensual, o feirón, os mercados do martes e do venres, o lugar onde se ubican as actuacións tanto culturais como musicais cando son grupos de importancia que necesitan un aforo considerable, é o lugar onde estacionan gran cantidade de vehículos durante todo o ano. Esta superficie foi sufrindo modificacións ao longo do tempo para darlle a este lugar unhas condicións axeitadas que demandaban os usuarios e desa maneira conseguir que se pudera celebrar a feira de gando e de produtos do campo en condicións dignas para evitar que tuveran que estar pendentes das inclemencias climatolóxicas, facilitar o estacionamento dos vehículos e contar con unha superficie axeitada para a celebración de grandes eventos. Actualmente este espacio está a sufrir agresións de todo tipo desde o punto de vista da súa actividade e despois de suprimir o parking de autocaravanas, que estaba en un lugar protexido e céntrico e moi ben valorado pola Asociación de Autocaravanistas, instalouse unha cancha de baloncesto que ao longo do inverno non se pode empregar por culpa da choiva e polo verán non é posible estar os días de moito sol por culpa da temperatura que se alcanza e non ter ningunha sombra que mitigue. Polo tanto, se pretender que non se faigan obras deste tipo, o Grupo Municipal do Partido Popular de Vilalba considera que un cambio de ubicación deste parque estaría moi ben recibida polos veciños e veciñas de calquer outro barrio de Vilalba e que non conte con un parque cercano. Os fundamentos de dereito vou nos saltar. E por todo exposto anteriormente, o Grupo Municipal do Partido Popular eleva ao Pleno da Corporación Municipal a presente rogo, que era antes unha moción, para a aprobación do seguinte acordo. O Pleno da Corporación Municipal de Vilalba, cambio de insta por prégalle á Alcaldía a modificación ao proxecto de execución deste parque infantil nas seguintes partes. O cambio de ubicación do parque construindo estas instalacións en un lugar que sexa necesario en outro lugar para os nenos e nenas de Vilalba que non teñan un parque cercano, porque este ten un parque a 50 metros escasamente, e a dotación de unha cuberta que cubra totalmente o parque e que protexa os usuarios das inclemencias do tempo, facilitando o seu uso en condicións axeitadas ao longo de todo o ano. Partido Socialista. Bueno, en primeiro lugar, eu, respecto ao do aparcamento, isto que sacou o Partido Popular. Non é un coche. Tanta falta de aparcamento hai ali, que sacachedes na vosa Facebook, poñedes moción sobre o investimento do proxecto co parque infantil no campo da feira. Todo, e non hai un coche. Estades dicindo que fai falta aparcamento, e aquí está todo o valeiro, é que vosotros mismos non sabedes nin o que sacades. Como podedes dicir que nós estamos sacando aparcamento? É que mellor funciona mala inteligencia artificial. Porque, bueno, evidentemente non creo que teñades moi de inteligencia artificial para sacar isto. Isto primeiro que hai que dicirvos. Parece unha tomadura de pelo que veñades aquí con isto. Despois, mira, nosotros aquí o parque vais empezar dentro de uns días. Aquí se trouxe un proxecto que vos astivéchedos. É dicir, non nos votáchedes en contra. É que tampouco sabedes nin o que votades. Pero aparte, hai que ter valentía nas cuestións. Ali é unha esquina onde estaba o parque de autocaravanas e realmente se montou unha pista multideporte, non de baloncesto, hai que contextualizar. Cando se fala tamén aí. E de peto da cuberta xa se está facendo o proxecto para pedir unha subvención no GDR de 50.000 euros. Tamén xa chegache de estar, é dicir. Tamén, é dicir, agradecemos moito a aportación, pero xa se está. Pero claro, aquí hai unha cuestión de criterios. Cal é o criterio que quere o Partido Popular e cal é o criterio que quere o Partido Socialista? Pois mira, ali é unha zona que casi non se utilizaba. O do parque de autocaravanas que no pediron foron os propios presidencia de autocaravanas, que se fixera no río. É dicir, estuvo unha reunión ca alcaldesa. Non pode dicir que non é verdad, porque esa reunión existeu. Outra cousa é que ti non o sepas. A ver se che queda claro. E
E despois, entón, aquí hai un modelo totalmente distinto. Nós temos valentía política desde a Concellería que eu teño, non teño problema ningún en dicir, mira, vamos facer eso, e vamos facer un parque, e vamos xa con outro proxecto máis. A Concellería de Infraestructuras, claro que vai facendo as súas planificacións, é un barrio que onde vive moita xente. Que pasa? Que vos molesta que nesta pista haxa moitos cativos xugando, e que a xente vos seña cada vez máis receptora a ter zonas de ocio. Cal é a cuestión? Nós priorizamos que os cativos teñen sitios donde podan disfrutar, donde podan estar as familias tranquilamente, donde teñen a seguridade. Vos estades en contra de que os cativos teñan parques, porque tuvemos que reformalos e poñer todos. Non deixaches solamente un parque que está aquí de Agustín Mamonde, ademais, que reformou ese dai, porque os restos deixáchelos todos desfeitos. Nós tuvemos que renovar 7 parques. Estades en contra de que os cativos disfruten. Moléstamos que haxa cativos xugando ali ao baloncesto. Moléstamos que haxa cativos xugando ao fútbol sala. Eso é o que vos pasa a vosotros. É que nós collamos unha zona que non se utiliza para disfrutes dos veciños. Entón, o modelo noso é buscar zonas de ocio, buscar zonas onde os vilalveses dunha zona tan amplia como a Avenida Terrachá, como é a zona de Pintor López Guntín, como é a zona que temos de Benxamín Paz, a xente pode estar tranquilamente. É o noso modelo. O vosso modelo é do tubo de escape, que, por certo, quedan 14 aparcamentos no que se vai facer. Esa é a contradición. Ese é o Partido Popular sacando fotos con faroles como isto, onde decides que non hai onde aparcar e non hai un solo coche, é que estades en contra desta cuestión. Hai que dicirle aos veciños de Vilalba que vos sodes unhas persoas que non queredes parques pos cativos, vos molestan. Queredes o tema dos tubos de escape. A diferencia é que isto xa se vai facer. Por qué? Porque foron fondos da Diputación que xa os temos. E xa está adjudicado o proxecto, que o debía de saber. E que encima tamén non sabedes nin cando se adjudican os proxectos que saliron a licitación. E se vai empezar despois de Semana Santa, conforme se fixo tamén o de Rosalía de Castro. Por vosotros sodes unhos negacionistas do clima e vos molesta que a xente disfrute. É o problema que tedes. Vilalba Berta. Ben, moi brevemente, dúas cuestións diferenciadas. A primeira, como vostedes comprenderán, nun executivo de coalición donde as áreas están definidas, as áreas que non son da competencia do noso grupo municipal teñen plena disposición para xestionar e para planificar como consideren. Por tanto, o señor Fernández nestes anos de legislatura nunca se meteu en ningún proxecto que o trouxen a pleno, nin o valorou positiva ou negativamente, e eu tampouco o vou facer cos proxectos que el trae a este pleno. Esa é a primeira cuestión, non? Un proxecto que xa veo aquí, un proxecto que xa está informado, e, por tanto, non me corresponde a min valoralo, máis que respetalo. A outra cuestión é, eu creo que un poquinho máis grave, un pouco máis, sintomática do que é o xeito de facer do Partido Popular nesta legislatura. Claro, dixo aí tamén o voceiro socialista, non? O momento de modificacións deste proxecto é cando se trae o proxecto a pleno. Se o sentido do voto deste proxecto é un e despois ao tempo cambiamos e intentamos condicionar un cambio sustancial, nada menos que en termos de ubicación dun proxecto, eu creo que non é serio, e iso sí reflicte unha improvisación manifesta. Por tanto, eu tamén trasladarlle aos veciños que nos escoitan, non? Si dende a oposición se fan eses bandazos, que se faría nun goberno municipal? Por tanto, nosotros aquí somos claros, nosotros respetamos todos os proxectos que se tran a pleno e eu entendo que hai que ser consecuente, iso é moi importante, co que se vota en pasadas sesións plenarias. Benega. Ola, no BNG somos xente de palabra. Aquí votamos a favor deste proxecto no momento en que se trouxe ao pleno e, por suposto, manifestamos tamén a mesma opinión neste momento sobre a ubicación do parque. Eso non quere decir que non haxa necesidades de parques en outras ubicacións. Poño por caso na zona da Guadalupe ou mesmo a zona dos 4 Camiños, pois son zonas que están bastante desmanteladas en ese sentido. Pero iso non quere decir que non nos pareza ben que se amplíe, digamos, a zona de xogo no campo da feira. Entendemos que además é un proxecto cal se votou a favor no momento e, insisto, somos de palabra, non vamos a volvernos atrás.
Ben, bueno, eu creo que xa os distintos grupos expuxeron a súa posición ao respecto deste punto, dicir que dentro do equipo de goberno pois estudamos distintas ubicacións para poder facer máis parques infantís, teñen que saber os concelleiros e concelleiras e tamén os veciños e veciñas que hai unha ratio de número de parques por habitante que este concello incumple e ademais incumple bastante. Tamén hai unha recomendación da distancia dende os domicilios dos nenos aos parques máis próximos que tamén incumplimos, e a zona da Avenida Terrachá é unha zona onde vive moita xente e onde pais e nais nos pediron poder facer algún parque pois nesa zona próxima. Vendo as opcións que tiñamos, o campo da feira era pois a máis acaída. E despois, pois creo tamén que cando se fala de que vamos suprimir os aparcamentos do campo da feira hai que ser tamén un pouco razonados e razonables co que estamos dicindo. Estamos a falar de un sitio onde hai máis de 250 plazas de aparcamento e estamos falando de que se van a suprimir unhas 20 plazas. Vai quedar zona de aparcamento, non vai afectar ao funcionamento normal das feiras nin dos feiróns, e simplemente pois se vai aproveitar unha zona que estaba pois pouco utilizada incluso os días de feira. Por outro lado, reuninme coas dúas principais asociacións de autocaravanistas, os da PECA e a Asociación Galega de Autocaravanas, e foron eles quen me trasladaron a necesidade de mover esta área de autocaravanas á zona da área recreativa da Madalena, seguindo o exemplo de outros concellos como Baralla, que teñen pois a zona de autocaravanas unida a unha zona de río, de parque e de esparcemento onde as familias pois poden aproveitar para pasar tempo de lecer. Así que pois tomamos nota tamén deste rogo. Pasamos ao punto número 10, que é outro rogo do grupo do Partido Popular, dirixida ao comezo do estudio da reforma de abastecemento e mellora de accesibilidade na rúa Cidade de Viveiro no Concello de Vilalba. Ten a palabra o voceiro ou voceira do Partido Popular. Ben, nada, neste punto vamos ser moi breves para non alargarnos no día de hoxe non moito neste pleno, pero nada, para que tome note un pouco o equipo de goberno que esta rúa síguense a producir, xa o trouxemos no pasado pleno e volvémoslo a traer porque síguense a producir averías, non, e cortes feitos moi recentes como o 19 de febreiro, o 3 de marzo, bueno, siguen a producirse eses cortes na auga e, bueno, neste punto entendemos que o equipo de goberno o Concello, vamos, é o responsable en garantir ese servicio continuo de auga e que en calidade, entonces nada. Creemos que é moi importante que esta intervención se faga, digamos, na medida do posible, o máis urxente posible e, bueno, de que de aí ven un pouco a nosa teima aí co tema ese das planificacións, que hai obras que van desde o noso punto de vista, non? Que eu creo que xa non é nada político, sino que é lóxico e coherente, teñen máis importancia unhas que as outras e que esta zona pues, necesita unha inversión que entendemos que pode ser potente, de aí que o noso punto que presentábamos que tamén se teña en conta outras administracións que poden ser a Diputación, a Xunta, o Estado. Eu creo que aos veciños e veciñas de Vilalba dalle igual de onde veñen os cartos, sempre cando se gasten ben e que se gasten para mellorar a vida de todos os veciños, non? Entonces eu creo que nada máis. Tomamos nota deste rogo, somos conscientes da situación que se está producindo non só que afecta a esa rúa, sino a un contorno definido. E claro, partimos dunha situación de unhas tubaxes, unhas tuberías de fibrocemento de 80 milímetros de diámetro que leva máis de 30 anos sin modificar a súa estructura de presión da auga, porque de facelo, de poder facelo, poñer reductores de presión, pois afectaría gravemente as zonas máis altas dunha determinada zona de Vilalba, a unhas pisos, incluso a unha zona de Mourense de Santa Valla, que non recibirían auga oportunamente. E despois un entramado de zona como son a Rúa de Castelao, Domingo Guaspe, Papenela, que tamén vería un pouco, habería que modificar a estrutura primaria para
lograr unha boa planificación que está feita, que está falada e que temos xa un pouquiño o diagnóstico feito. Que pasa? Poderoso caballeros don dinero. Eu aquí lle tendo a mao ao Partido Popular. Os veciños de Vilalba levan aportado nos seus recibos de auga nos últimos 5 anos máis de 1 millón de euros polo canon de auga, polo canon de saneamento, e son cartos que deberan de, por lei xa, así está establecido, de reverter en Vilalba para facer obras que teñan que ver efectivamente co abastecamento e co saneamento. Eu lle ofrezo ao Partido Popular que no vindeiro pleno traiga unha moción exixindo á Xunta de Galicia a reversión dese canon de auga, porque nosotros o temos feito xa en Augas de Galicia máis dunha vez e, polo momento, caso omiso, probablemente, se con esa moción vai ustedes e vamos da mão con vosotros, teremos ese apoio que necesitamos tanto para que ese diñeiro poda ser invertido. Isto non quere dicir que o partido e que o goberno non esteña traballando xa en posibles financiamentos para acometer esta obra. Somos conscientes do problema que xenera, pero evidentemente temos que pedir disculpas por a situación que temos e que se dá e que probablemente se vai a producir, que se produce máis en horario nocturno, porque é cando menos consumo de auga hai e cando, polo tanto, a presión nesas tuaxes aumenta e se produce maior rotura. Tratamos sempre de que os arranxos causen o menor problema posible e, intentaremos de que o antes posible se poda amañar dunha maneira integral non só as conducións, sino unha maneira integral esa rúa. Vilalba Berta. Ben, explicados os criterios técnicos, creo que simplemente hai que poñer en riba da mesa a cuestión da financiación. Falouse moitas veces ao longo deste mandato. En Vilalba non se asinou absolutamente ningún convenio específico entre o Concello e a Xunta de Galicia. Como tampouco, e é unha interpelación directa a outro grupo da oposición, non se asinou directamente ningún convenio entre a vicepresidencia da Deputación de Lugo e o Goberno de Vilalba. Por tanto, eu creo que, cando falamos de orzamento, hai que falar de todo. Vilalba xoga co diñeiro que recauda das taxas e impostos que pagan os veciños e as veciñas, pero, lóxicamente, iso non é suficiente para acometer todas as obras necesarias. O aporte de outras administracións é máis necesario que nunca. Que exemplo tan fermoso daría a Xunta de Galicia de colaborar con un goberno dunha cor política diferente? Que exemplo tan fermoso daría a vicepresidencia da Deputación de Lugo de colaborar con un goberno dunha cor diferente? Aínda queda un pouquiño máis dun ano de legislatura e eu non me resigno a velo. Ben, eu creo que esta cuestión xa é a segunda vez que ven a pleno e creo que xa todos os grupos máis ou menos foron expoñendo os seus posicionamentos. Falta o BNG. Así que tranquilo. Non teño nada que decir, simplemente casi o mesmo que decía o compañero do Partido Socialista, non? Estou de acordo, pero se hai con que, non? Ben, pois saben que estamos traballando dende o equipo de goberno, en concreto pois dende as áreas do Partido Socialista. Temos solicitada unha reunión con Augas de Galicia para, entre outras cousas, falar tamén desta cuestión. Xa falamos tamén coa Deputación Provincial de Lugo para solicitar financiamento. Falaremos tamén con todas as administracións, pois tamén coa do Estado, pero a realidade é que para acometer unha obra destas dimensións os fondos dos que dispón o Concello non son suficientes e, como manifestei en distintas ocasións, pois o noso compromiso é poder acometer e resolver esta situación como tantas outras o antes posible. Así que, pois, se queren colaborar e se realmente os concelleiros e concelleiras do Partido Popular queren ser útiles aos seus veciños de Vilalba, pois boten unha man a este equipo de goberno, díganlle ao director de Augas de Galicia que cando nos reciba
a semana despois de Semana Santa teña en conta o que os veciños e veciñas de Vilalba aportan cada mes nos seus recibos a esa administración e que dunha vez pois algo poda volver a Vilalba en forma de investimentos, que neste caso pois é algo moi necesario. Imos pasar ao punto número 11 da orde do día, que é o rogo do Bloque Nacionalista Galego relativo a existencia de vertedoiros incontrolados nas parroquias de Boizán, Barbeitas e San Covade. Ten a palabra o voceiro do BNG. Vale, vou ser moi breve. Na contorna do lugar do Fieleto, na parroquia de Boizán, marxen esquerda, dirección Vilalba, da antiga Nacional 634, a continuación da pista que conduce á igrexa da parroquia, a igrexa da parroquia, enténdese, de Boizán. Ao pé da mesma estrada e na volta de Barbeitas, parroquia de San Covade, existen vertedoiros incontrolados con materiais contaminantes, escombros, plásticos, ferros, etc. etc. Bueno, pois o rogo é que se tomen as medidas necesarias para retirar estes residuos e eliminar estes vertedoiros, nada máis. Partido Popular. Ben, nosotros somos conocedores dese tipo de mala praxis por parte de algunha xente e estamos de acordo en que efectivamente é unha parte importante de traballo a facer por parte da empresa que leva a retirada do lixo, porque creo que estaba, entre outras cousas, na súa contratación e no seu prago de condicións especificábase a eliminación de vertedoiros incontrolados. Entonces, que me parece que é unha cousa que é importante manter a regla, manter a raya, porque o feito de deixar un vertedoiro que non se recolla implica que a continuación iso vai medrando e somos así de incívicos e ao final aproveitamos que hai aquilo ali e tiramos algo máis. Partido Socialista. Sí, boa tarde a todos. En canto a isto dos vertedores incontrolados ou de Barbeitas, en especial, que é unha zona complicada, porque, bueno, tirano pola parte de atrás, que non se ve desde a carretera, bueno, é moi complicado. Xa se limpiou varias veces. O de Boizán é máis novo, que hai cerca de onde se aparta para a iglesia. Por outro lado, o FCC, é dicir, non está no convenio a recollida de vertedoiros incontrolados, eso ten que facer ou ben o Concello co seu personal, como facemos, ou cargarlo a empresas que gestionen residuos, neste caso a Ambigal. No que vai de ano, desde o ano pasado, desde abril do ano pasado este ano, sacamos entre 10 e 15 vertedores incontrolados. Quedaron ben, é verdade, eses dous, porque o que dices tú é que renóvanos, é dicir, tú limpias, saben do sitio e volven a depositar. Non hai maneira, como non poñas ali un guarda e cambian de sitio, eso é impepinable. E máis que lle costan cartos ao Concello, porque a gestión de todos eses vertidos, os que se pode faise con personal do Concello e os que non hai que gestionalos con empresas de residuos e, lógicamente, hai que pagartes, claro. Pero, bueno, tomamos nota deses dous e vamos a actuar na medida que podamos. Pide tamén o bloque de responsabilidade aos responsables que lles lea. Si podes ter seguro que si nosotros oupéramos quen son os responsables, digo xeo que non o volvían a tirar. O que pasa é que non sabemos. Ese é o problema. Nada máis. Vilalba Berta. Nada máis. Ben, pois, habendo dado as explicacións e tomando nota do solicitado, pasamos ao rogo número 12, que é outro rogo do Bloque Nacionalista Galego relativo á necesidade de restitución da sinalización preferencial na Rúa da Pravia. Este rogo procedo a retiralo agora mesmo porque me acaban de comentar os compañeiros que eso está resolto. Vale. Entonces, era unha sinalización vertical na Rúa da Pravia con respecto a que, bueno, os cruces declaralo como zona, digamos, peonil para que a xente poida cruzar independentemente dos pasos peoniles, non? Ben, pois pasamos ao punto seguinte, que son as preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Preguntas presentadas por el Grupo Político del BNG.
a redacción dos orzamentos e a de diversos proxectos de obra está feita en castelán e a páxina web do Concello, tal como temos manifestado en distintas ocasións, segue con numerosas eivas lingüísticas. Teñen pensado corrixir estas anomalías en algún momento? Ben, pois o que me traslada a Concelleira de Promoción da Lingua é que lamenta moito as eivas que podan aparecer nalgúns textos e, estudiarase a posibilidade de contar con un técnico en lingua galega, do que neste momento non contamos con el. Recentemente, a Biblioteca Pública Municipal estivo pechada máis tempo do anunciado e o cambio de bibliotecaria mesmo puido estar previsto para non deixar de prestar o servizo. Tivose en algún momento en consideración aos usuarios ante esta situación? Sí, tivos en conta os usuarios e lamentamos o retraso dos días que foi preciso, pero foi por mor de unha convocatoria dun proceso selectivo donde a persoa que estaba traballando na biblioteca non foi a que acadou a maior nota e, por tanto, tuvo que cesar. O 2 de marzo do 2026 cesou a persoa que estaba prestando servizos na biblioteca. O 3 de marzo do 2026 nomeouse a persoa que sacou a maior nota no proceso selectivo, presentou un escrito solicitando a excedencia e tuvo que iniciarse o proceso para a cobertura interinamente desa plaza e o 11 de marzo foi a data na que por parte do Servicio de Prevención de Riscos se emitiu o informe favorable do recoñecemento médico exixido para poder empezar a traballar. Ese mismo día se fixo o decreto da alta e empezou a traballar ao día seguinte. Obviamente, pois a tramitación administrativa temos que respetala. E pasamos ao último punto, que son as preguntas do Grupo Municipal do Partido Popular. Coñece o Concelleiro de Infraestructuras Rurais o estado das vías de titularidade municipal e, de ser así, cando ten pensado darlle solución á desfeita na que se atopan as pistas do Concello e que sofren os veciños e veciñas que teñen que transitar a diario por elas? Pois tal e como me traslada o Concelleiro de Infraestructuras Rurais, sí. E os proxectos de renovación e mellora relativos a esta anualidade iránse traendo progresivamente a sesión plenaria toda vez que vayan chegando as respectivas autorizacións sectoriais. Canto tempo levas en atención á Oficina de Turismo e canto tempo teñen pensado continuar con esta situación de abandono de un servizo tan importante para dar a coñecer o noso Concello ante os viaxeiros que nos visitan? Ben, pois tanto a Oficina de Turismo como a Casa da Cultura, como saben, pois todos os veciños e veciñas de Vilalba tiveron que estar pechados por mor das obras de sustitución da cuberta, porque así o aconsellaron os informes técnicos. Unha vez o informe técnico da directora de obra desta semana pois aconsellou que se podía volver a abrir a instalación, pois volveuse a abrir, creo que no día de hoxe. Así que, pois, está aberta novamente a Casa da Cultura e o 1 de abril comezará a persoa seleccionada no proceso selectivo para atender a Oficina de Turismo. Pode, señora alcaldesa, decirnos cal é a situación na que se atopa o Servizo de Deportes do Concello de Vilalba e canto tempo levas en atención a este servizo? Pois non é verdade que este servizo este sin atención. O técnico de deportes está en situación de incapacidade temporal, pero outros traballadores e a concelleira de deportes están atendendo este servizo. Cal é a dotación de persoal coa que conta a Policía Local actualmente? Cal é o motivo polo que se retrasa a incorporación dos efectivos que prometeu este goberno municipal para poder cubrir as necesidades deste concello? Pois actualmente hai 3 funcionarios de carreira Policía Local e 3 auxiliares de Policía Local. Están en proceso de selección 3 novas prazas, pero é un proceso onde se inscribiron máis de 280 aspirantes e, por tanto, pois é un proceso complicado e longo que o antes posible intentaremos rematar. Cando pensan vostedes darlle unha solución ao estado no que se atopa o pavimento do cemiterio municipal que permita o seu tránsito seguro sen temor a unha caída provocada polo musgo e verdín que acumula en moitas épocas do ano? Ben, o Goberno non ten constancia de incidencias deste tipo, pero procederase a unha maior revisión na época de máis incidencia e pois a tratar de que non se produza este tipo de situacións, pero a verdade non nos consta que haxa caídas debido ao pavimento no cemiterio. Ben, pois non habendo máis puntos na orde do día, levantamos a sesión.
Bueno, Bueno, tú hoxe estuveche aí falando 6 minutos para dicir o que podías dicir en 30 segundos. Porque a segunda vez que che deixei falar non dixeche nada novo.